Hola, hola, hola. Y sí, sí.
Moi boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comenzo ao Concello Pleno, a sesión ordinaria, que empeza co punto número 1, que a aprobación se proceda das atas das sesións anteriores, ordinaria e extraordinaria, de data 30 de 10 de 2025. Non sei se queren algunha intervención. Germán. Buenas tardes a todos e a todas. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, o noso grupo pediría que as atas se votaran por separado, porque entendemos que no pleno extraordinario o punto 3 non se cumpriu e, desde logo, nós non sabemos como se puido cumprir. Entón, polo tanto, solicitamos que se voten por separado as dúas atas. Que o que quere decir? A ver, unha, que se voten por separado, eso entendimos, e que es referente ao punto número 3, que? Porque nós entendemos que ese punto que non se cumpriu. Non sabemos onde pediron disculpas aos concelleiros implicados nesa foto. Claro. E, entonces... Acta limítase a señalar las intervenciones que hubo y el sentido de la votación que hubo. Iban todos los puntos conjuntamente. Que se cumplan o non se cumplan os contidos dos puntos é unha cousa, pero o acta é o reflexo do que se falou aquí. Nos gustaríanos que se votara por separado. Votamos primeiro a primeira do día 30 do tal, o primeiro pleno que tivo lugar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é o de 30 de 2025, que tuvo lugar a continuación. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é proposta sobre a modificación do trazado de prolongación do camiño NAR 2290. Visto o dictamen favorable de unanimidade da Comisión Informativa de Obras do día 17 deste mes, o seu presidente propón ao Pleno estimar a reclamación presentada por don José María Fernández Pérez de modificación do tratado del trado camiño inventariado NAR 2290, según informe emitido polo enxeñero agrónomo. Dado que os datos examinados se deduce que este camiño continúa cara ao norte ata unirse con outro camiño, incluir o dito tramo no inventario de vías municipais. Algúa intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 3, proposta sobre rectificación anual do inventario de bens 2025. Co dictamen favorable a maioría, abstencións dos representantes do Partido Popular 3, BNG 1, PSDG PSOE 1, 5 votos a favor de Tere Galega na Comisión Informativa de Obras do día 17, se propón ao Pleno aprobar a rectificación do inventario de bens e dereitos deste Concello, referido a 1 de novembro del 25, incluíndose como altas as recollidas na proposta. Algúnha intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Número 4, que é proposta sobre a aprobación da xustificación e pago do convenio entre o Concello de Narón e a Fundación para o Fomento da Construción Naval e das Actividades Marítimas Exponab no ano 2024. Co dictamen favorable a maioría, 3 abstencións do Partido Popular, votos a favor de Terra Galega 5, BNG 2, PSDG PSOE 1 na Comisión de Contratación do día 20, se propón ao Pleno aprobar o levantamento deste reparo referido ao apartado terceiro del anexo por los motivos postos na proposta, aprobar como recoñecimiento extrajudicial la justificación e recoñecimiento da obriga de pago deste convenio con esta entidad para el fomento e conocimiento de la construcción naval Exponab do ano 2024 por importe de 10.000 euros como contribución municipal e notificar este acordo a la bendita fundación a los efectos que resulten oportunos. Algúnha intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao número 5. Este punto retírase de orde do día porque considero, en este caso, que o expediente non está conformado con todos os informes necesarios. Pasamos ao número 6, que é a aprobación definitiva do Regulamento de Participación Cidadá incluído no Plano Normativo de 2026. Visto este ente tramitado, as alegacións suxerencias presentadas dentro do plazo, propónse ao Pleno aprobar definitivamente a modificación do Regulamento de Participación Cidadá do Concello de Narón, que forma parte inescindible deste acordo, quedando incorporadas a este texto las observacións suxerencias sinaladas
e presentadas, como digo, en prazo. 2. Publicar, a tenor do previsto, no artigo 72 da Lei 7/85 de bases de régimen local, no boletín oficial da provincia, tableiro de anuncios, edicto electrónico do Concello, o texto íntegro desta disposición, e dado que tratase dunha proposición que non foi dictaminada, destes acordos darase conta na vindeira xunta de portavoces que teña lugar en cumprimento do artigo 126.2 do ROF. Algunha intervención? Jorge. Grazas, boa tarde. Bueno, o Partido Socialista vai mudar o seu voto respecto ao pleno no que se aprobou provisionalmente. Naquela ocasión votábamos en contra porque entendíamos que non se daba toda a participación que se tiña que dar, neste caso, a ciudadanía. Se presentaron 4 suxerencias, son estimadas 2. Creemos que é un paso que se dá, neste caso, para avanzar nesa participación e transparencia que tanto demandamos dentro do PSDG. Por lo tanto, o noso voto vai ser hoxe a abstención para que esta aprobación pois que poida servir para que este Concello avance nos termos que anteriormente explicamos e, sobre todo, xa por rematar, pois agradecer neste caso aos técnicos e todo o persoal que se veu, digamos, directa ou indirectamente na redacción desta aprobación, precisamente, desta nova ordenanza de participación ciudadana, porque entendemos que foi unha labor laboriosa e agradecer nestes termos. Moitas grazas. Algunha outra intervención, Olaya? Ben, primeiro de todo decir que igual que se nos informou para traer aquí un punto extraordinario que non viña, agradeceríamos que con un tema tan importante como da agua e da xestión, que foi a de portavoces, que tamén se informase, porque hai xente que preparamos os plenos e traballamos para defender a nosa proposta e creo que as formas poden ser diferentes. A respecto que nos ven neste punto, que é a proposta de regulamento de participación cidadá, o primeiro de todo creo que hai que agradecer personalmente ao secretario todo o traballo que leva as súas costas, traballo que ven, por certo, nunha moción do Bloque Nacionalista Galego que aí no medio reclamábamos a modificación do actual regulamento de participación cidadá e non o facíamos por capricho, senón porque podíamos comprobar pola vía dos feitos de que o actual pois que non estaba dando cabida nin valía o que aparecía en papel ao final non se reflectía na sociedade. A nosa participación que pode parecer non importante, coa xa xente que participe máis ou que participe menos, creemos que das cousas máis importantes que temos que facer dende un concello, porque unha sociedade dinámica, asociada, onde se fomenta a participación cidadá da administración pública, é unha cidade máis segura, unha cidade máis libre, é unha cidade máis democrática. E parecenos importante, tamén nos parecería moi importante saber a opinión de Terra Galega, que é quen está gobernando, porque incluso na última xunta de portavoces non, ou seja, soubemos que modificacións aceptaban ou non, pero en ningún momento chegamos a saber cal é a vosa opinión ou que medidas concretas aparecen aquí que son vosas ou non, simplemente éramos a oposición debatindo iso. E preocúpanos a verdade, poñades as caras que poñades, porque pensamos que outra vez aprobar o papel para que logo non se teña en conta, pero que aparte, a pesar das modificacións que se están facendo nesta proposta, creemos que non chegan. É verdade que se aceptaron algunhas das nosas propostas que consideramos importantes, pero que non nos satisface. Ademais, penso que sabedes que os consellos territoriais agora mesmo non están cumprindo as funcións que deberían, e por iso nós, nas zonas rurais, a parte dos consellos territoriais, que non van como nos consideramos que tampouco que debesen ser, ni pensamos que como van agora no papel, que son propostas de outros partidos, e que me parece ben, pero non creemos que vai a valer para a participación, sinceramente. Pedíamos as asambleas parroquiais que se fixeron unha vez ao ano e que puderan participar todas as persoas desa parroquia maiores de 16 anos. E é verdade que esa proposta incluso parecía que facía graza na xunta de portavoces, pero eu hoxe cavilando para podervos facer reflexionar nesas asambleas parroquiais onde pedimos que poidan participar todos os veciños e veciñas, e por que decimos a partir dos 16 facémolo claramente por cousas que consideramos moi positivas e que se están a dar noutros lugares. Aos 16 xa posuímos capacidade de xuízo e un interese nos temas que afectan a nosa vida e a nosa comunidade. Moitas veces están no remate a maior parte da educación obrigatoria e están comezando
realizando estudos posobrigatorios ou traballando o que lles proporciona unha base de coñecemento relevante. Permitir a participación nas asambleas parroquiais, que non van, porque a maioría das organizacións que están presentes hoxe no pleno non o consideraba así. Creemos que é un acto de confianza por parte da Administración, recoñecendo o seu compromiso cívico e fomentando o sentido de pertenza á parroquia. Ademais, por certo, valen para aportacións de perspectivas frescas e necesidades específicas. A nosa mocidade teñe perspectivas únicas sobre temas cruciais como o ocio, o deporte, a educación, cousas que lles competen directamente, o transporte ou o medio ambiente. Ademais, fomentamos unha educación activa e unha cultura democrática. Estamos moi cansados de decir que a xente non quere participar, pero tampouco ofrecemos as ferramentas para que así se fagan. Si dende o principio se pode participar, é moito máis fácil que te corresponsabilices, que creas que o que se está facendo ti tamén tes unha parte implicada e que se ten que actuar. Participar activamente nun órgano como a Asamblea é fomentar esa cultura. Ademais, temos que decir que xa hai estados que, por exemplo, nas eleccións europeas permiten aos maiores de 16 anos votar. Tamén o digo, se os maiores de 16 poden ir á cadea, teñen ese carácter moi punitivo e poden conseguir un traballo, por que non poden decidir, que ademais van a ser os futuros líderes de mañá, porque non van poder decidir sobre algo que lles compete directamente. E podíamos falar de moitas outras propostas ou ter un documento activo que nos valese para concluir se isto en realidade vai solucionar os problemas ou non. Eu sei que non se pode legislar para unha persoa en concreto, pero tampouco para un barrio ou para unha parroquia. Temos que pensar no conxunto. Por eso, aí ano medio pedíamos que se modificase o regulamento de participación cidadá, aínda que recoñecemos que había partes nese regulamento moi interesantes e que non se estaban a aplicar. Mais tamén agora pensamos que habería cousas que tería que haber mellora. Se nos dixo, eso sí, si que se nos dixo no anterior pleno que o que vale para uns concellos non vale para este. Eu creo que hai que probar, hai que intentar, hai que traballar e hai que ter unha idea clara de que promover a participación para que logo non se nos diga no Consello Territorial que o que hai no papel só que hai que ir en cuestións graves ou cando hai unha necesidade, senón mellor chegar a outros acordos. Nos creemos que o que está no papel ten que ser corresponsable do que se faga no día a día no noso concello. Hai exemplos de concellos como de Carballo, en tamaño moi, un concello moi parecido a Narón, onde a participación e con propostas moi interesantes sí que é de maneira activa. Hoxe creemos que perdemos unha oportunidade en Narón. Algúna outra intervención, Germán? Gracias, señora alcaldesa. En primeiro lugar, queremos recoñecer o bo traballo realizado desde a Secretaría do Concello. É xusto dicir que se fixo un esforzo serio e responsable para incorporar as alegacións presentadas en tempo e forma por os distintos grupos e asociacións. Este é un camiño correcto de rigor técnico e a vontade de mellorar o documento. Pero agora chegamos á segunda parte que para o noso grupo esta é tamén moi importante. A participación da veciñanza. Aquí é onde seguimos vendo problemas moi graves. Xa o advertimos no primeiro Consello de Doso, sin a participación activa dos veciños e das veciñas nas parroquias e nos barrios este regulamento quedará en papel mollado. É lamentable que se trasladen os meus compañeiros que asistiron a outros consellos, confirman que ese é o que está pasando en todos os consellos. Eu mesmo puiden comprobar onte exactamente no de Freixeiro, non? Es decir, a señora concelleira converte cada sesión en un monólogo. E un discurso pechado sen espazo real para que a xente poida participar. E creo que, creo que eso o dixen en Doso, eu sigo dicindo, se nos demos a oportunidade que se aprobara provisionalmente, que se publicara, creo que desde o primeiro momento era para que se actuara xa como estaba ese reglamento. O que pasa é que vostedes queren seguir facendo o contrario. Entonces, lóxicamente non podemos estar de acordo. Esta non é unha participación que promete o reglamento. Esta é unha participación decorativa, controlada, tutelada e, sobre todo, inútil. Desde este grupo xa lle dicimos claramente, non estamos dispostos a manter esta situación. Se o goberno quere consellos que falen, que propoñan e que cuestionen, nós estaremos aí. Se o que queren son consellos nos que só se escoite unha voz, non contarán co noso silencio nin coa nosa complicidade.
Pero hai algo que nos preocupa incluso moito máis, non? Para manter esta dinámica tan pobre non é necesario pagar ni un euro a ningunha empresa. Non hai falta de contratar a ninguén para facer e poder facer perfectamente a propia administración local. Por favor, díganos, de verdade o Goberno non ten capacidade para xestionar directamente este servizo? Porque, sinceramente, con un administrativo e a 2 concelleiros que que acoden, debería de ser máis que suficiente para levar os consellos con normalidade, orden e participación real. O que non é aceptable é gastar dinheiro público para acabar nun modelo de participación no que os veciños non poden falar e no que o Concello só escoita o que lle convén. O reglamento pode ser bo, pero se a práctica sigue igual, todo isto será unha fachada. E a participación cidadá merece algo mellor que unha fachada. Nada máis e moitas gracias. Román. Boa tarde a todos e a todos. A verdad que nos sorprende que un reglamento de participación cidadá traiga tanta problemática para un pleno. Primeiro, agradecer o voto do Partido Socialista, porque a verdad que nos extrañaba cando, despois de iniciar este proceso alá polo 2024, donde se aprobou o plan normativo, donde se decidía que unha dos regulamentos que se ia modificar de participación cidadá era o de participación cidadá, resulta que nos dos procesos abertos a poder presentar calquer tipo de alegación non presentaron absolutamente nada, en cambio votaron en contra. Un síntoma máis de a intención de parálisis que pretendían neste Concello. Por lo tanto, ahora nos agrada que fixeran ese cambio de criterio e que ahora polo menos absteñan para poder aprobar este regulamento. Por outra parte, saber cal é a nosa opinión, pois somos nós o que traemos esta proposta. Que máis opinión queredes saber que esta? Lóxicamente, se fai dunha forma transparente, participativa, no que todo o mundo pode participar e pode facer as súas suxestións, así se fan. Lóxicamente, traballamos en conxunto e aconsellados por unha parte técnica que dende logo que agradecemos por a súa labor e, lóxicamente, esta é a nosa proposta. Mais opinión que esta eu creo que non pode haber. E, por outra parte, quero valorar de forma tan subxectiva acerca de como se desenrolan e quen é o responsable de facer estas asambleas, estas reunións, deixa moito que decidir. O que estamos a tratar aquí é este regulamento, que si se tiña algunha opción, algunha proposta, algunha tal, se tiña que presentar. Non vou a dicir nada do Partido Popular, que presentaron 3 fora de plazo, por certo, pero que se tomaron en conta igualmente 3 únicas propostas a este regulamento, que evidentemente se tomaron en conta, que se había que ter e listo. O sea que, bueno, pues agradecemos que demos un paso máis neste tema e que se poda aprobar definitivamente este regulamento. Moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Jorge. Grazas. Bueno, a verdad que sorprende a habilidade do voceiro de Terra Galega de decir na mesma intervención unha cousa contraria. Pero bueno, non ímos a polemizar moito máis niso, pero o que sí queremos, por lo menos, decir e justificar por que imos hoxe a absternos. Pois hoxe nos imos a abster porque se recollen 2 das nosas suxestións. A primeira, en concreto, creemos que é moi importante. E creemos moi importante, sobre todo, enfatizamos en que creemos que é moi importante porque lle extraña o grupo de goberno que dende a oposición, neste caso dende o Partido Socialista, se queira que os ordes do pleno e os plenos figuren en lugares visibles tanto en redes sociales e canales de comunicación oficial do Concello. A ver, eu creo que se explica solo porque ten que aparecer así e tamén se explica solo porque ese rechazo ou esta extrañeza dentro do equipo de goberno. Nos apostamos pola transparencia e o goberno de Terra Galega, que leva 46 anos gobernando, pois aposta polo contrario. Non se recolle
pois, as nosas suxestións en relación aos conselleiros territoriais nos que queríamos que participase a veciñanza e incluso nestos plenos en que se pudese defender por parte dos veciños ou de un veciño designado, pois, a mellor algún punto do día, pero sí que valoramos, pois, neste senso, pois, que se hayan obtido, neste caso, ou que se hayan validado dúas das nosas propostas. Solo por rematar, por lembrarlle neste caso a Terra Galega, que eu saiba, neste mandato solo se paralizou a subida de case un 40% da auga. Eu creo que ese discurso victimista en que dende a oposición estamos constantemente anclados no non, eu creo que ao mellor temos que diferenciar. Tenemos que diferenciar. Eu comparto en que moitas veces digan que o Partido Socialista, pois aquí, pois moitas veces está na posición contraria a Terra Galega. É certo, somos oposición, somos totalmente distintos a Terra Galega. Pero tamén yo dixen moitas veces, e creo que na práctica está, cando naquilo que é importante para a veciñanza, sempre poden contar co voto afirmativo do Partido Socialista. Pero xa lle digo, noutras cuestións non, porque lóxicamente nós defendemos o mellor para a veciñanza non, e defendemos dende a nosa postura, dende a postura do PSDG. Moitas grazas. Algunha outra intervención, Olaya? Sí, non vou afondar nas propostas que non entraron, porque ao final, na segunda volta, volvimos a metelas e sí, e hai algunhas que se nos explicaron e que podo decir, neste caso, explicounos o secretario por moita proposta que teñades, foi el que nos las explicou, e hai algunhas cuestións que podemos entender, pero se nos centramos no das 16, porque me parece un exemplo, aquí a xente non o sabe, do que vivimos na Xunta de Portavoces, porque aí sí que isto, o que estamos hoxe, non é un documento técnico, é un documento político. E a parte técnica que elaborou este informe, así nos lo deixou claro tamén, que era un documento político. E nós sí que fixemos as propostas todas en prazo. E hasta que chegamos aquí ao pleno, estas últimas semanas, tendo un plazo considerable para sernos explicadas as propostas, non soupemos o que acontecía co que facíamos. E por iso, repito, puxen só o exemplo dos 16, porque o único que houve ali é saber que pola vía calada non ten o resto dos grupos tamén de que non se aceptaba e nos parecía importante incidir que en participación temos que estar todos e todas, porque se excluímos, ao final corremos o risco de ser o contrario do que supostamente queremos defender, porque o papel o colle todo, falar de democracia é moi fácil, incluso se imos a inteligencia artificial nos dirá como temos que falar e defendelo, pero tamén temos que dar un paso máis alá, e para nós é un risco, supón un risco que a mocidade non poida opinar sobre aos parques que van ou sobre as súas actividades de ocio e creemos que perdemos a oportunidade de un beneficio para a comunidade e para os naroneses e naronesas no seu conxunto enorme. E repito, se os 16 exiximosles responsabilidades, poden ir á cadea como se fosen maiores de idade e poden traballar, creo que debemos de ter a obriga de darlles voz e voto nos asuntos que lles afectan. E hoxe isto non se está facendo. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, señor Romero, nos presentamos 3 propostas porque consideramos que son fundamentais e si é para que poida participar os ciudadanos e veciñanza, algo que vostedes non parece que non lles gusta ni están de acordo. Mire, diremos que con toda claridade, aprobar un bon reglamento non sirve de nada logo de que o goberno converta os consellos nun teatro controlado. Por iso, o que está pasando, monólogos da concelleira, como dixen, a intervencións cortas cando o goberno non lle interesa o tema ou unha moderadora que actúa máis que como filtro que como garante de participación. É máis grave que para manter este modelo ten que estar pagando a unha empresa. Considero, de verdade, que antes non me contestou a pregunta que lles dixen, se vostedes non son capaces este servicio que se faga directamente polo Concello. Como dixen antes, cun administrativo e con 2 concelleiros que van do equipo de goberno, considero que debía ser suficiente para facer o que se está facendo. Entonces, lóxicamente, eso é o que debía de ser este regulamento, que é o que intentamos darvos avanzar para que se fixera un bon reglamento. Creo que se conseguiu facer un bon reglamento, pero agora falta as 2 partes importantes, que se realmente se faiga como está regulado, e a terceira, que creo que non é necesario contratar unha empresa para este servizo.
creo que o Concello ten suficiente personal para facelo e, polo tanto, esperamos e desexamos que se tome en conta estas propostas que falamos aquí neste día, non? Nada máis e moitas gracias. Outra intervención? A ver, si temos un reglamento de participación cidadana, ¿no?, que a día de hoxe se está, en este caso, a mudar en un proceso, evidente que non é firme, co cual o reglamento que está en vigor é o que se está utilizando. Vostede xa pon a venda antes da ferida, é dicir, cando este en vigor, é evidente que o que acabamos de decidir, o que se vai a decidir aquí e que, polo que parece, vai a sair adiante, vai a ser o que se ten que ter en conta. Iso é unha cousa. E o que me parece bastante pobre é que se ciña única e exclusivamente en que o que a Escola de Participación Cidadá que fai é os consellos territoriais, é dicir, fan un traballo que non é só estar presente en esa escola, en ese día, en ese consello. Entón, é dicir, un traballo de asesoramento, de acompañamento ás entidades, efectivamente. E eu creo que me consta que evidentemente se lle dá a palabra a calquera persoa que está en ese consello e non creo que ninguén quede sin esa palabra. E agradezco de verdade que vostedes fixeron en este caso achegas, porque creíamos, e así o decíamos, que evidentemente que canto máis se achegue, se aporte, entendemos que será mellor. Dito isto, agradezco tamén, neste caso, ao Partido Socialista que mudara, é dicir, porque evidentemente, cando se abre este período e se deixa que se presente calquera cousa e non se presenta absolutamente nada e logo se vota en contra, é como raro. Entón, por iso, simplemente, o que decíamos. E con respecto á Xunta de Portavoces, sinceramente, e que aquí se mencionou, creo que ali 3 voceiros, voceiras de distintos partidos, había cousas que hoxe se van a aprobar que non eran coñecedores. E só unha cousa, esta é unha proposta política, asesorada técnicamente, que agradezco en este caso ao secretario municipal que nos acompaña o seu asesoramento dende o minuto 1, pero é evidente que é nosa proposta, porque se non quixéramos traer aquí o que traemos, non sería así, e sería outra. Entón, falar de que non temos para nós nada presentado non é así. É dicir, esta é a nosa proposta. Evidentemente, asesorados desde o minuto 1 por esta persoa que está aquí ao meu lado, pero é a nosa. E como comprenderán, as explicacións, e xa precisamente para sacarnos a nivel político, que evidentemente as decidimos, a fixeron a nivel técnico. Entón, e se quixeron calquera outra, na Xunta de Portavoces seguro que falamos, e calquera dúbida que ali xurdiu, e en este caso había 3 voceiros que non sabían unhas cousas que se iban a aprobar, que llas aclaramos. E non iba a sacar aquí ni siquiera o tema. Pero evidentemente falar dunha Xunta de Portavoces que parece que foi dunha maneira, cando os que vivimos outra, pois quería simplemente deixalo claro. Pasamos a votar. Algún voto en contra? 3. Algúnha abstención? 8. Votos a favor? 10. Pasamos ao seguinte punto, que é a aprobación da prórroga do Convenio de Transporte Metropolitano de Galicia nos 2025-2028. Neste caso, propóse prorrogar a vixencia do Convenio de Colaboración para o Desenvolvemento Conxunto do Transporte Metropolitano de Galicia na área de transporte metropolitano de Ferrol para os anos 25, 26, 27 e 28, aprobando un gasto preliminar derivado da prórroga según o disposto no certificado da Comisión de Seguimento prevista neste convenio e deste acordo se conta na Xunta de Portavoces que teña lugar para dar cumprimento ao artigo 126.2 do ROF. Algúnha intervención? Román. Ben, nada, en principio é un trámite ordinario, pero simplemente facer unha pequena aclaración. O importe deste ano 2025, bueno, por esta nova prórroga vai por importes de 89.997,66 e facendo alusión a unha frase que se dixo neste pleno algunha vez, como que uns invitan e outros pagan, pois isto é un exemplo claro, clarísimo, de que en materia de transporte a competente a Xunta, eles invitan e o Concello de Narón, como o resto de concellos desta comarca, pagan. Porque desa cantidad que estamos a levar ahora a convenio 88, pasamos no 2021 de 21.500, no 22 de 18.600,
no 2023 e no 2024 87,98, claro. Uns presumen de gratuidade no servicio público e de bonificacións para calquer tipo de maior uso do transporte, que nos alegramos que seña así. A conta de quen? Por favor, a Xunta non. A conta dos concellos que aportan esta cantidade para que a Xunta poda presumir desas bonificacións. Así que, bueno, todo seña polo transporte público e esperemos que se aprobe isto sin ningún problema. Gracias. Alguna intervención? Sí. Señor Romero, é increíble vostede. Vostede é increíble, é dicir, é increíble. Vostede que quere deixar os veciños de Narón sin transporte público? Que busque eso? Vostede que quere que a línea do Val se elimine? E a línea que pediron vostedes circular que non son capaces de poñer de 11.000 euros? Vostede quere eso? Quere eso, señor? Non, 11.000 para a línea circular, que non foron capaces nin de aportar eso. É que vamos, é que de verdad, é que creo que casi era para que votáramos en contra, de verdad, casi, de verdad, é que pois vostede ten que ter un pouco máis de precaución, porque está buscando guerra continuamente. Parece que non é feliz se non busca guerra, pois vai ter guerra. Non se preocupe que vai ter guerra hoxe, ademais, vai na ter, non se preocupe. Algúna outra intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúna abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que número 8, dar conta da información remitida ao Ministerio de Facenda en cumprimento do que se establece no artigo 16 da orde do terceiro trimestre de 2025. Dase conta. Pasamos ao número 9, que dá conta das contas anuais de Cosma S.A. do exercicio 2024 do informe emitido pola Intervención Municipal en cumprimento da normativa que resulta de aplicación. Dase conta igualmente. E pasamos ao número 10, declaración institucional en apoio á manifestación do 30 de novembro por un ferrocarril do século XXI para Ferrolterra. O Foro Cidadán polo ferrocarril ve traballando dende hai tempo na reivindicación do dereito da nosa comarca a contar cun ferrocarril que dea servicio digno e responda á necesidade da mobilidade da veciñanza. As deficiencias das infraestructuras ferroviarias, a escaseza de servicios e tempos de viaxe non competitivos deixan un panorama moi negativo para a nosa comarca, o que implica unha maior dependencia do transporte por estrada para a mobilidade tanto de persoas como de mercadorías, unha eiva que condiciona o noso futuro en termos tanto demográficos como económicos. Por todo isto, o Pleno do Concello de Narón, ante a importancia desta reivindicación, quere manifestar o seu apoio e adhesión á movilización convocada polo Foro Cidadán polo Ferrocarril para o vindeiro domingo, día 30 de novembro, ás 12 horas, na estación de tren de Ferrol, e anima a toda a veciñanza de Narón e comarca a participar na mesma. Pasamos ao seguinte, que é número 11, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para dar unha solución urxente aos problemas derivados das obras de urbanización na Rúa da Solaina. Visto o texto da moción na que se propón que o Concello realice con carácter urxente unha inspección técnica das obras executadas na Rúa da Solaina con especial atención ao sistema de recollida e evacuación de aguas pluviais, que se adopten medidas urxentes necesarias para corrixir as deficiencias detectadas e evitar novas inundacións no edificio da Rúa Alexandre Bóveda, que se proceda á limpeza, revisión e mantemento dos sumidoiros e canalizacións pluviais da zona, que se actúe de inmediato para eliminar os focos de pragas, ratas, existentes no entorno do edificio e nas zonas próximas á escola infantil, que se indemnice a comunidade de propietarios polos gastos ocasionados polas inundacións, especialmente aqueles que non estean cubertos polas pólizas de seguros da comunidade, que se informe a comunidade de veciños e veciñas do edificio afectado das actuacións realizadas e dos prazos previstos para a súa execución. Visto o dictamen favorable por maioría, votos a favor do Partido Popular, 3, BNG, 1, PSDG, PSOE, 1, 5 abstencións de Terra Galega, na Comisión Informativa de Obras, Urbanismo e Servicios do día 17, se propón ao Pleno aprobar o dictamen nestes termos. Algúna intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, traemos hoxe a este pleno unha moción para dar unha solución urxente aos graves problemas que están a sufrir os veciños e veciñas do edificio da Rúa Alexandre Bóveda, como secuencia directa das obras de urbanización realizadas na Rúa Solaina. Falamos dun edificio que en máis de 30 anos nunca tivera inundacións nin filtracións, e que agora, tras estas obras mal diseñadas e peor executadas, leva episodios continuos de entrada de auga, danos nas zonas técnicas, ascensores inutilizados, deterioro estrutural e tamén
se suman aos problemas de salubridade pola presencia de ratas na zona. A realidade é clara. A actuación municipal na rúa Solaina deixou unha rasante que fai baixada da auga directamente cara ao edificio e non existe un sistema de recollida de pluviais adecuado. É un problema xerado polas obras e o Concello debe poñer solución de inmediato. As veciñas e veciños levan meses soportando gastos extraordinarios, incluída a instalación de bombas de achique, sen que ata o de agora teñan recibido nin solución nin respostas. Por todo isto, presentamos esta moción coa que pedimos unha inspección técnica urxente da obra executada, a corrección inmediata das deficiencias que están provocando as inundacións, a limpeza e mantemento dos sumideiros da zona, actuacións fronte ás pragas, e que o Concello asuma as responsabilidades e custe derivados dun problema que non existía antes das obras. O noso único obxectivo é protexer as persoas afectadas e garantir a súa seguridade, a súa saúde e o seu dereito a vivir nun edificio sen risco de inundacións nin danos estruturais. Agardamos o apoio do Pleno a esta moción que responde a unha demanda veciñal lexítima, urxente e absolutamente xustificada. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Narón, que suscribe esta moción, propón ao Pleno a aprobación dos acordos que deu lectura o señor secretario. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? Jorge. Bueno, dende o noso grupo imos apoiar esta moción. Creo que da Rúa da Solaina creo que xa falamos bastantes plenos, incluso do barrio de Santa Icía, e como neste caso a política, neste caso dende o goberno de Terra Galega, pois deixa moito que desexar. Respecto á Rúa da Solaina, o apelativo creo que máis que, además pensámoslo todos, xa non só aquí neste pleno pois a imensa maioría da oposición, senón tamén neste sentido os propios veciños. É unha auténtica chapuza. É unha chapuza. E como tal, o que lle pedimos, aparte destes puntos, é que lle vayan dando unha volta a esa rúa, que intenten mellorala, e sobre todo que estas deficiencias que hoxe se están aquí poñendo de manifesto e denunciando, pois que se fagan coa dilixencia e urxencia de vida. Moitas grazas. Alguna outra intervención, Olaia? Sí, boas tardes de novo. Ben, imos votar favorablemente tamén da moción. De feito, pensábamos que habería xa un informe ou algo a respecto destas ceibas que levan denunciando a veciñanza hai tempo. Creo que xa se trouxe a este pleno máis veces e eu creo que nesto vou ampliar. Creo que estamos todas as persoas que estamos aquí estamos de acordo que tal e como quedaron as obras dese rueiro, desa avenida que non foron satisfactorias e que lle temos que dar solución aos veciños e veciñas que ali viven cada día, creo que é importante. Por iso votamos favorablemente a moción do Partido Popular nesta ocasión. Alguna outra intervención? Pablo. Sí, boas tardes. Moitas gracias, señora alcaldesa. Respecto a esta moción, vos comentar que a última anegación que tiveron nesa comunidade foi o 31 de outubro, así se comunicou a este Concello. Ese mesmo día foise comprobar que o que había pasado, comprobouse incluso por vídeos gravados polos propios veciños que foi un acúmulo neste sentido de follas nun sumideiro, limpouse ese sumideiro, días posteriores se tuvo especial vigilancia nese sumideiro e a maiores foise por ali para comprobar cal podría ser as mellores solucións a adoptar. Neste caso, estánse elaborando diferentes propostas. Unha vai ser eliminar a aportación de auga da pista verde, modificar a rígola que está na pista verde para que a auga non conflúa nese punto, colocar outro sumidoiro a maiores e unha canaleta para que axude a que todas esas augas que conflúen nese punto e que provocan que a auga vaya a eses garaxes, pois que sea recollida polo sistema de pluviais que ali está instalado. Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que hoxe nos sorprende que para esta moción que non tuveran hoxe un informe técnico ou unha pequena memoria onde dice o concelleiro que podría haber esa forma de actuar para salvaguardar ese edificio, non? E a verdade é que nos dice 4 cousas que non confirma nada da realidade, porque eu ainda falei onte cos veciños, precisamente co presidente da comunidade, e me dice que non sabe nada deso, que non ten conhecementos. Por lo tanto, a consecuencia directa
é dunha nefasta xestión política e dun abandono absoluto por parte do goberno municipal. Estamos a falar dunha obra que custou máis de 1 millón de euros de diñeiro público, que se pagou con fondos públicos. Un investimento que debería ter mellorado a vida dos veciños e das veciñas dese entorno e pola contra está destrozando. Porque non estamos ante un erro técnico puntual. Estamos ante unha obra que se executou sin planificación, sin control, sin responsabilidade e sen garantir o máis básico, que a auga non entre nas casas dos veciños. O máis grave non é só a mala execución, o máis grave é a falta total de compromiso do goberno municipal, como lle dixen antes, que a verdade é que nos gustaría que hoxe aquí poidera vir un documento técnico, como veñen algunhas veces por outro tipo de mocións, donde un técnico municipal nos dixera non vai haber esta solución, vamos a resolver este problema a este edificio e non se preocupen que en 3 meses xa lles vamos dar un prazo longo para que non haiba problemas na hora de contratación, van ter os veciños solventados a problemática. Non, os veciños tuveron que instalar 4 bombas da chique e esas 4 bombas da chique non son suficientes para moitas veces sacar esa auga, non? Polo tanto, non se olvide vostede que hai 72 viviendas afectadas e 72 plazas de garaxes. E digo isto porque quen está afectado é o conxunto do edificio, a estrutura. Polo tanto, desde logo, non nos vamos quedar calados, e vamos a pedir, e xa lles pedimos responsabilidades. Señora alcaldesa, vostede sabrá, pero ten que haber, aí hai responsables de todo o que se actuou nesa rúa. E vexo que non se están tomando decisións. E creo que é moi importante, porque hai máis casos. Este é un caso moi grave. Vemos que chegamos con esta moción á Xunta, á Comisión, se absteñen, e vemos que chegamos hoxe aquí e non nos trae unha solución definitiva para que eses veciños. Non vexo o documento, me gustaría que viera un documento, porque as palabras son moi bonitas, pero esas palabras hai xente que leva un mes esperando que lles confirme, ou 2 meses. E neste caso está ocurrindo o mismo. Entonces, como lle dixen vostedes a señora alcaldesa, quen é o responsable de todo este desastre. Nada máis e moitas gracias. ¿Algunha outra intervención? Pablo. Sí, solamente por aclarar, señor Castillón, as bombas, e aquí hai veciños, levan máis de 10 anos ali instaladas, máis de 10 anos ali instaladas. Cando eu estuve de conselleiro de servicios, que vostede non estaba por aquí por Narón gobernando, nin na oposición, nin en nada en política Narón, eu xa fun aquel edificio con Cosma porque había atasques, antes do 2015. Vale, punto número 1. Punto número 2. O 31 do 10, o 5 do 11, o 17 do 11 me puxen en contacto, ou se puxo en contacto conmigo, non me acordo que están en os WhatsApp, o presidente da comunidade de garaxes comigo. E eu fun ali in situ. E lle manifestei e me pasaron vídeos gravados polos propios veciños. E lle manifestei cales podían ser as propostas que estaban facendo os técnicos. E isto, vostede pide un informe técnico hoxe, a semana pasada na comisión. E hoxe ven para aprobar se fai un informe técnico. E o terá, non se preocupe que o terá. Simplemente eso. Bueno, é unha pena, pois para vostede é unha pena, pois para nosotros é unha cousa que ven hoxe a pleno e a está pedindo hoxe, e o terá. E o terá. E se farán as actuacións máis oportunas para que non entre auga neses garaxes. Tamén lle digo, un vídeo grabado por un veciño, nese día en concreto, foi porque unhas follas tupiron un sumidoiro. E desde ese día, constatado por os propios presidente da comunidade de propietarios, dixeron, é verdade que desde ese día limparon os sumidoiros con máis frecuencia, porque estamos en época de que se caen as follas. E naide quere que lle entre auga a naide nas casas. E iso pode estar tranquilo, por menos na nosa conciencia de verdade. E na que vostede non crea. E voulle dicir unha cousa da obra da Solaina. Mire, simplemente que unha persoa poida moverse con total accesibilidade pola rúa da Solaina, lle digo que merece a pena, non estou de acordo cos acabados, que iso xa o dixemos por activa e por pasiva, pero que unha persona poida moverse con total liberdade a nivel de accesibilidade, claro que é para estar orgulloso, non cos acabados, pero sí co concepto, podo asegurar, porque calquera persona que hoxe poida mirar para a Solaina, calquera persona que teña problemas de mobilidade, por menos pode pasear pola Solaina. Xa sei que a outros grupos lles preocupa máis o coche, pero o concepto da obra da Solaina é a mobilidade das persoas. Que é iso que non acabamos de entender. E outra cousa son os acabados.
E outra cousa son os plazos que se demoraron, claro que sí. Pero o concepto da mobilidade eu creo que está máis que cumplido. E iso, de verdade, é igual. Vostede está na oposición, como ben dixeron, e non vamos estar de acordo. Pero iso, de verdade, sí que é para estar polo menos satisfeitos de que hai personas que poden andar de outra maneira pola Rúa da Solaina, pola Avenida Solaina. E estes problemas vanse solventar. Algunha outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Para rematar, a verdade é que sí que tiñan dúas bombas, pero ahora teñen 4 e as 4 están funcionando á vez. Hai unha diferencia grande. E non sei se queren seguir unha foto onde están as 4 bombas funcionando. E despois hai vídeos onde se ve claramente que a auga que baixa por onde vai e onde vai. Por motivos do que se fixo na Rúa Solaina. E iso que fala usted da accesibilidade e tal, sí, pero hai un problema. Que hai determinadas zonas que ten os contenedores e que a accesibilidade é complicada. Sí, non é certo. Entonces, non farde tanto porque non é así. E despois todo está deteriorada todas as baldosas que hai na zona, que a xente xa ten que ter cuidado de que non tropezar e caer. E usted sabe o mellor que a min. Ou debía de sabendo. Mire, non bote balos fora, desviar o problema de caída en Alexandre Bóveda co que poden facer os veciños na Rúa Solaina, porque non me encontrei ningún veciño que estuvera contente conforme co que se fixo nesa rúa. Ningún. Se ten algún, me gustaría que velo. E falou do día 5, pero que estamos a 27. E desde o día 5 a 27 van 22 días. E neses 22 días xa houve problemas que eu tiña algún vídeo posterior ao día 5 de inundacións ali dentro. Están esperando pola súa resposta e a súa firmeza de que vai facer e como vai solventar ese problema. Porque espero que, dunha forma, parece que descubrimos o responsable. Señora alcaldesa, usted non o dixo, pero parece que descubrimos o responsable do desastre da Rúa Solaina. Entonces, yo digo claramente, nós non vamos a quedarnos quietos. Non vamos parar hasta que solventen ese problema cos veciños e ese edificio. Por moito que usted diga, espero que antes de 10 días poida presentar un documento, xa que dice que ten e tal, que non sei, que poida presentar un documento donde acredite que se van facer as obras, que vai solventar ese problema e que os veciños non van ter que seguir soportando o coste das inundacións, os perjuízos que ten o edificio e de que a canalización das augas que baixa por a Rúa Solaina e da pista verde lles dean unha viabilidade distinta a donde van ahora mismo. Espero. 10 días, ou 27, esperemos que para o día 7 que teñamos ese documento. E con eso, despois seguiremos falando. Ora, o que sí temo claro é que nós vamos a seguir insistindo, por moito que lles moleste, vamos a seguir insistindo e vamos a procurar de que eses veciños non queden abandonados e non teñan que eles soportar ese coste a maiores que lle está provocando o que vostedes fixeron por unha mala execución e unha mala planificación na Rúa Solaina. Nada máis e moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Non, agora mesmo non. ¿Alguna outra intervención? Pode apagar o micro se non quere. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao número 12, que é moción do Grupo Municipal do BNG para a intervención urxente no Centro Comunitario Manuela Pérez Sequeiros ante a crise laboral e de xestión que hai no mesmo dende hai un ano. Visto o texto da moción, a que se propón a apertura inmediata dun expediente informativo inspección. Instar ao Goberno Municipal a abrir de forma urxente un expediente de inspección e seguimento do contrato coa empresa DomusVi para o Centro Manuela Pérez Sequeiros. O obxectivo debe ser avaliar as causas da crise laboral e a correcta execución das cláusulas do contrato, incluindo as relativas ao cadro de persoal e a calidade do servicio. Intervención na dirección e xestión laboral instando o Concello a exixir a DomusVi a toma de medidas inmediatas e contundentes, incluindo a revisión e posible sustitución da dirección do centro se se considera parte dos problemas de xestión actuais. Terceiro, instar ao Goberno a garantir que, a pesar das baixas, a empresa DomusVi cubra de forma inmediata e adecuada as vacantes para que a ratio de persoal usuario sexa establecida por contrato e a atención non se vexa mermada. Revisión do modelo de xestión, medio, longuísimo prazo. Comprometer o Concello a avaliar o modelo de xestión indirecta do centro comunitario e centro de día
ao finalizar o contrato actual, sopesando a posibilidade de remunicipalización do servicio para asegurar a súa calidade e estabilidade laboral, dado o carácter estratégico e social do centro, e creación dunha mesa de seguimento da situación con representación do Goberno, grupos da oposición e, se é posible, representantes legais dos traballadores e traballadoras para verificar o cumprimento dos acordos e a mellora do ambiente laboral. Visto o dictamen favorable por maioría, abstencións de Terra Galega e Partido Popular 5 e 3, votos a favor de BNG e PSOE 1, 2, 1, Comisión Informativa de Desenvolvemento da Actividade Social do día 20, se propón ao Pleno adoptar o dictamen nestes termos. Alguna intervención? Olaya. Sí, nada, boa tarde de novo. Perdoade se en algún momento me emociono, pero coñecendo a situación das persoas traballadoras do Manuel Pérez Sequeiro, sepa cando menos tomarse isto en serio. Hoxe, o que traemos a este pleno é unha moción que transcende o debate político habitual. Non estamos falando dunha partida orzamentaria, non estamos falando dunha obra, estamos a falar de persoas, das traballadoras que prestan un servizo esencial e das persoas usuarias que dependen del. A situación no Centro Manuel Pérez Sequeiros, un centro que, por certo, honra a memoria dunha defensora dos servizos sociais de Narón, é simplemente insostible e vergoñenta. Só un dato, algo que nunca acontecera ata día de hoxe. O 45% do cadro de persoal están de baixa, 8 profesionais, polo menos 7 por causas derivadas do traballo, como ansiedade ou problemas psicolóxicos ou outros problemas derivados do traballo. Isto non é un conflito laboral menor. É unha crise dun servizo público, é unha crise dun servizo público de saúde e de xestión. É a evidencia dunha dirección que fracasou rotundamente na súa responsabilidade de coidar a quen coida. Cando máis da metade do equipo cae por problemas dos que acabamos de decir, non é un problema individual. É un problema sistémico e, repito, de xestión. E a quen afecta isto? Pois afecta as persoas usuarias do centro, as persoas maiores, as dependentes e as que van a realizar actividades no centro intercomunitario. Un servicio asistencial, cando está baixo a tal nivel de tensión e con exemplos que non vou dar lugar aquí, pero que sabemos que é coñecedor o Concello, porque así, ademais, hai 9 meses, a finais de febreiro de 2025, pedimos unha reunión con a alcaldía que si nos concedeu e dixo que iba a mirar esta situación, cando están a tal nivel de tensión e co persoal mermado, é casi imposible, hai que dicilo, garantir a calidade que merecen as persoas usuarias, por moitos esforzos que siguen a dar as persoas traballadoras que están hoxe ali. Se as persoas profesionais non están ben, temos que concluir que o servizo non pode estar ben. E queremos deixar clara aquí responsabilidades. A responsabilidade ineludible do Concello sobre a empresa do Musví. Si esta empresa, que leva máis de 10 anos co servizo prorrogado, porque aquí, por certo, hai presas para sacar determinadas licitacións, pero aquí non sei por qué, algún día non lo explicarán, ou algún día descubriremos por qué non será sacado, non sabemos os motivos, e hai 9 meses pedimos esa reunión onde daquela só había, que é unha maneira de falar, 3 persoas de baixa laboral e hoxe son 7 máis unha, que está a acontecer? O Centro Manuel Pérez Sequeiros non é propiedade de Domusví, é propiedade de Narón. A xestión indirecta non exime o Concello da obriga de vixilancia. Como repito, alertamos meses desta situación e éramos coñecedores do que estaba a acontecer dende moito tempo atrás. Así que imos preguntar. Sabemos que a raíz desta moción se fixo parte do punto 1 que pedimos, que crear un expediente informativo, tamén se podía aproveitar para pedir unha inspección laboral, que tamén aparece nese punto 1, por iso non o retiramos, aínda aquí sí, xa se iniciara o punto 1, non o resto dos acordos, con ese informe, e nós nos preguntamos, vai o goberno municipal a seguir mirando cara a outro lado, mentras unha empresa privada precariza a saúde das traballadoras e pon en risco a calidade deste servizo público? Porque o Concello é responsable de garantir que se cumpra co contrato e que cumpran esa empresa a saúde laboral, a ratio de atención e todo o que supostamente se lle ten que exixir a un centro que
repito, é público, porque o servizo que se presta é público, aínda que a empresa mire, entendo que polo seu beneficio, porque é o que pasa coas empresas privadas cando se contratan este tipo de xestións. E repito, poderíamos decir moitas cousas, porque fomos coñecedores de feitos moi graves. E como xa os dimos a coñecer no seu momento, e por respeto ás persoas que hoxe estades aquí, e que vivides de maneira directa, creo que coa exposición de motivos creo que é máis que suficiente e esperemos que hoxe deamos un paso adiante e sexa aprobada por unanimidade unha moción que non tiña que chegar a este pleno, mas nos vimos na obrigación de facelo. Jorge. Grazas. Bueno, o que hoxe se trae aquí hoxe a este pleno, que non poño en dúbida que é certo, é moi grave. É moi grave porque este persoal, como ben explicou a voceira do BNG, está sometida, neste caso, a unhas tensións que redundan negativamente no seu posto de traballo. Cando case a metade da plantilla se encontra ou se atopa de baixa, a baixa non é un acto voluntario do traballador. Ten que pasar previamente, precisamente, un dictamen médico, neste caso o seu médico de cabeceira, que ante ese cadro que presenta a traballadora, lóxicamente, non inventado, lle emite un parte de baixa. Dentro do Partido Socialista, vemos que isto é unha dinámica bastante recurrente nas concesionarias de Narón. O exemplo tamén o temos claro e evidente, o precedente do SAF. É curioso que nestas empresas concesionarias, pois que campen as súas anchas sin que dende a administración que lle poñamos coto. Estas empresas veñen a facer cartos. É así. É o ánimo co que se crea unha empresa. A empresa, o seu primeiro objetivo é gañar cartos. Non todo é privatizar, non todo é deixar en mans de terceiros e non todo é externalizar. Algúnas veces convén, pois dentro do servizo público, asumir a súa responsabilidade e asumir a súa xestión. Hoxe nos traía este pleno outra máis, crear outra concesión máis, neste caso, Cosma 2.0. Nos xa adiantábamos que estamos en contra. A nosa aposta, neste sentido, é polo público. Neste pleno, nesta legislatura, o Partido Socialista trouxo vía emenda a creación dun observatorio de vixiancia ás condicións laborais das empresas concesionarias que prestan servicios como réxime de concesión dentro do termo municipal de Narón. Naquel pleno foi rexeitada. Creo que hoxe cobra máis sentido que falemos diso, de que efectivamente sí que estamos de acordo en que se cree unha mesa de seguimento, pero como xa é tan reiterado no tempo e pasa con tanta asiduidade, volvo a poñer outra vez o exemplo do SAF, que hoxe aquí volvemos a ter compañeiras que sufriron acoso e que están sufrindo, neste caso, moitas veces incluso persecución, pois creo que sí que deberíamos polo menos darlle unha volta. Crear esa mesa, pero tamén crear ese observatorio. E, sobre todo, tamén teremos que ir un máis alá. Visto que esta información non chega correctamente á Consellería do ramo, podemos tamén crear un canal de denuncias anónimas para que esta xente, ao mellor, nos poida decir de maneira anónima todas esas cosas que están pasando. Porque non esquezamos unha cosa, señor Ferreiro, nós pagamos ese servizo con diñeiro público e nós somos os últimos garantes desa prestación de servizos, aínda que o preste un terceiro. Por lo tanto, eu o deixo aquí en riba da mesa, é unha proposta que lle fai o Partido Socialista, naquel día vostedes, o seu grupo, votaron en contra, pero creo que debemos retomar iso. Creo que o debemos retomar. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Vanessa. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todos e a todos. Bueno, dende o Partido Popular de Narón queremos abordar esta moción con seriedade, co rigor e respeto que merece este asunto tan esencial para os nosos veciños como é o Centro de Día Manuela Pérez Sequeiros. En primeiro lugar, queremos deixar unha cousa clara dende o principio, que hai un problema grave e compartimos esa preocupación. Pero o foco principal desa preocupación non lle é alleo
ao goberno municipal de feito e a súa responsabilidade directa. Falamos novamente dunha neglixencia por parte do goberno municipal. O contrato de servicio leva caducado máis de 10 anos. 10 anos. Isto é inaceptable e insostible, francamente vergonzoso. Que unha administración que se supón que ten que garantir o servicio esencial para as persoas dependentes. É unha vergonza. Non foi capaz de facer, o goberno local non foi capaz de facer o mínimo indispensable, que era regularizar un servicio esencial. Esta situación crea unha inestabilidade tanto no concello como na empresa e, máis importante, tamén para os usuarios. Polo tanto, estamos totalmente de acordo que o primeiro e máis urxente que hai que facer é a acción que ten que tomar o concello é a actualización e a regularización inmediato dese contrato. A parte desto, ten a obriga, o deber, a supervisión e o control. É unha responsabilidade do concello. Se este control leva anos sin cumprir, se non se revisou o cumprimento do contrato, se non se supervisou axentadamente o servicio ao usuario, esta responsabilidade é só do concello. Estas responsabilidades enténdense a todos os cargos gubernamentais. O persoal municipal a cargo ten a responsabilidade de verificar o servicio que se presta de acordo co contrato. O Concello non pode facer a vista gorda ante as queixas ou os incidentes de mala praxe. E debe exixir que a empresa investigue e actúe segundo o procedimento legal. E se detecta algún incumprimento, debe ser o Concello quen actúe con medidas administrativas. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención, María. Grazas, alcaldesa. Boa tarde a todas, a todos. Bueno, tal como explicaba a voceira do BNG, nun momento concreto recibimos información por parte deste grupo e eu personalmente tamén por parte de outros informantes implicados en esta situación. Unha situación anómala, nunca ocorrera, respecto ao número de baixas, certas tensións no equipo de traballo do persoal do Manuela Pérez. Ben, é certo que en ocasións os cambios como o que tivo lugar neste centro comunitario, un cambio de dirección por unha persoa que pasa a un cargo de outra responsabilidade, chega a outra, a veces eso, supón unha readaptación dos equipos, das dinámicas e xeneran certas resistencias. Sen embargo, pasou demasiado tempo e a situación non mudou, sino que a porcentaxe de baixas é alta, hai máis baixas agora que fai algún tempo e por ese motivo eu mesma iniciei ese expediente. Consideramos procedente ese acordo, está aberto, aí está, á espera das alegacións das partes, sin ningún problema. A partir da información de dito expediente, os datos que nos aporte, o Concello actuará como correspondan ás súas competencias. Respecto aos ratios de persoal, que, compre sempre supervisar e que se garantan, a concesionaria ten que dar conta á Xunta de que eso é así, e está sendo así. De todos os datos que verta e este expediente informativo que pedimos para ver que pasa, como pasa, por que pasa, darase conta, non pode ser de outro xeito na Comisión Social, por suposto. Nada máis. Algo outra intervención? Olaya. Sí, ben, a ver, isto é só o principio. É o principio dunha situación moi grave que leva pasando moito tempo e que, repito, houbo que traer unha moción aquí e facer un debate público para que se actuase. Por que non se actuou hai 9 meses, hai 8, hai 7, hai 6? Se isto estaba acontecendo.
se isto estaba acontecendo. Nós non vamos a eximir a Domus Vida as súas responsabilidades, porque as ten, pero tampouco vamos a eximir o Concello dun servizo público, porque ten que garantir que ese servizo se dea. Sabemos que o dos ratios está, porque tamén está vendo unha sustitución e unha vulneración dos dereitos das persoas que están de baixa. Todo hai que decilo, pero iso tamén o terá que decidir unha inspección, que é unha das cousas que nos consideramos que se debería de pedir. O xa, non só facer ese informe, claro que se ten que facer de maneira anónima e que se protexa, que as traballadoras e traballadores, agora que se está abrindo ese informe, esa inspección, que garanta que as persoas poidan falar e non con medo, porque hai xente que ten medo, e eu entendo que así poida acontecer, que esa xente que se lle garanta o anonimato e que poidan decir realmente as situacións que están vivindo, que se as poñemos aquí nos levaríamos todas as mans a cabeza. Así que pedimos que se pida xa esa inspección laboral, pedimos unha solución á dirección, tres cousas: inspección, solución á dirección e protexer o servizo. Unha solución á dirección, hai que facer a empresa correxir a situación que se está a dar, e se iso pasa pola sustitución da dirección, que así se faga. No Bloque Nacionalista Galego vimos aquí valentes e a decir as cousas que pensamos, porque para iso estamos aquí. Non vimos a estar cómodas. Xa o decimos, si ten que darse, que se dea, e protexer o servizo, porque mentre non se solucione, o Concello ten que garantir un servizo que sexa de calidade. E repito, se as persoas non están ben, malamente poden dar ese servizo. Un servizo, por certo, esencial, e un traballo, por certo, esencial. Moi mal pagado. Vimos durante meses, aquí se mencionou, ao servizo de axuda no fogar. Por que? Porque volvemos unha vez máis a traballos feminizados, onde os salarios ni sequera cumplen as mesmas condicións que no caso de traballos masculinizados co mesma garantía. E están facendo traballos esenciais que nos pode tocar a calquera das persoas que estamos aquí. Entonces, eu creo que é importante tamén ter en conta isto, porque é só o principio. Hai moitas batallas por gañar e nós vamos a estar aí. E agora sí que o decimos, non imos esperar 9 meses. Agora queremos a solución xa, porque isto é insostible. E esperamos, por certo, que se vote favorablemente por todas as persoas que estamos aquí. Non só porque se recolla parte do punto 1, que somos conscientes de que esta semana se comezou a facer. Esta moción creo que a presentamos hai 2 semanas ou 3. É verdade que esta semana se deu algo que xa pedíramos hai 9 meses, pero o resto dos puntos tamén se teñen que cumprir. Outra intervención? Vanessa. A iso mismo que falou a concellera, a iso mismo era que me refería eu. Se houvese un contrato actualizado, se houvese unha supervisión, un seguimento de como se está facendo o servicio, quizá hoxe non estaríamos nesta situación. Pero ten que chegar unha moción donde se destapen todos estes problemas que hai. Entonces, o grupo de goberno empeza a correr, a ver que pasa, e na última semana andamos porque na comisión informativa que tivemos non foron quen de darnos unha explicación do que pasaba. Entonces, pasou, entendo que esta última semana, cando foron falar co centro, a dirección, non sei, pregunto, non sei cando foi, pero polo que falou, falou que pedía información, que pediu explicaciones, non sei, entón entendín eu mal. Pero, bueno, o feito é que ata agora enterámonos diso. Entonces, volvo a decir, se houbera un seguimento, se houbera un control, unha supervisión, é que sempre pasa o mismo. Temos que chegar ao final, ao último, cando xa haxa problemas hasta de saúde para os traballadores e igual para os usuarios, para que aquí haxa que actuar. Entón, creo que hai un problema, pero o problema ven xa dende o Concello, dende este grupo, dende o goberno local. Moitas gracias. Outra intervención, María. Por aclarar un pouco ao que aludía na comisión. Solo un minuto, si pegas máis o micro, porque... Así, gracias. Sí. Por aclarar un pouco ao que aludía Vanessa na comisión o que explico é que
esta situación, dou fe desta situación que traslada na comisión a voceira do BNG. Repito aquí hoxe que eu mesma tuven informantes traballadores que alegan todo eso, se inicia o expediente e iso é o que traslado na comisión. Expliquei que houbera un cambio na dirección que usted non sabía, que o resto de grupos parece que sí, un cambio de persoal e que a partir de aí, houbera unha serie de incidencias e, como acabo de decir, a veces eso genera resistencias e demasiado tempo nunha situación anómala que nunca acontecera a pesar de levar o contrato prorrogado anos, acaba de pasar agora, parece máis reciente, e iso foi o que expliquei na comisión e que estaba aberto o expediente, que se inicia por diversas informacións que nos chegan, distintas fontes, lle damos validez para ver que pasa, como pasa, e iso é que estamos esperando as alegacións das partes e ver como hai que actuar. Algúna outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é número 13, moción do Grupo Municipal do Partido Popular en defensa dos traballadores autónomos. Visto o texto da moción a que se propón, o Concello de Narón manifesta o seu rexeitamento á política fiscal do Goberno de España cara aos traballadores autónomos que nos últimos 7 anos traduciuse nunha normativa lonxe de ofrecer seguridade e apoio a quen xera emprego e riqueza. O Goberno mantén os autónomos sometidos a unha presión fiscal desproporcionada que lastra a iniciativa emprendedora e o dinamismo económico local. O Concello de Narón insta ao Goberno de España a cumprir os compromisos adquiridos cos traballadores autónomos en 2023, impulsando de maneira inmediata as reformas pendentes en materia de protección social, pluriactividade, conciliación e simplificación burocrática, establecendo un calendario claro de seguimento e avaliación de ditas medidas, en diálogo coas principais organizacións representativas do sector. 3. O Concello de Narón insta ao Goberno de España a aplicar de forma inmediata o réxime de franquicia do IBE previsto pola Directiva Europea, que permite eximir de pago e a presentación de declaracións de IBE aos autónomos e pequenas empresas cunha facturación anual inferior a 85.000 euros, o que suporía un importante alivio fiscal e administrativo para o colectivo. 4. O Concello de Narón mostra o seu apoio e recoñecemento aos autónomos, pequenos empresarios e emprendedores da cidade, afirmando o seu compromiso de impulsar medidas municipais de apoio ao autoemprego, á formación e á digitalización. 5. Adaptar aos presentes acordos ao Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións, Asociacións Nacionais de Autónomos, ATA, UPTA, UATAE, Confederación de Empresarios de Galicia, Asociacións de Empresarios de Ferroterra, AGE e COFER, Asociación de Comerciantes de Narón. Visto o dictamen favorable en maioría, un voto a favor do Partido Popular, 3 abstencións, 2 de Tega, 1 do PSD-PSOE, un voto en contra do BNG. Na Xunta de Portavoces do día 24 de novembro se propón ao Pleno adoptar o dictamen nestes termos. Algúna intervención? Fermán. Gracias, señora alcaldesa. Presentamos esta moción que non só é necesaria, senón que é urxente, en defensa dos traballadores autónomos. Un colectivo que sostén a boa parte da economía de Narón e de España. Estamos a falar de máis de 3,4 millóns de persoas que levantan o país cada día, pequenos comerciantes, hosteleiros, profesionais, emprendedores, xente que arrisca, que crea emprego e que tamén vivo o noso tecido económico e social. Por iso é incomprensible que o Goberno de España insista en impoñerlles máis cargas, máis presión fiscal. A nova subida das cuotas prevista para o 2026 que suporía entre 200 e 2.500 euros máis ao ano. Non é un simple axuste, é un golpe directo ao emprendemento, ás pequenas economías familiares e á viabilidade de centos de negocios. Só tras a presión das organizacións dos autónomos, dos agentes sociais e do Partido Popular, o Goberno recuou parcialmente. Pero a realidade é que segue adiante un aumento das cotizacións e, ademais, continúa sin cumprir cos compromisos adquiridos no colectivo con 2023. Melloras en protección social, conciliación, pluriactividade e simplificación administrativa. E algo aínda máis grave, España sigue sin aplicar a Directiva Europea que permitía eximir do IBE aos autónomos que facturan inferior a 85.000 euros. Unha medida sinxela, xa que
xa que en marcha a maioría dos países da Unión Europea, que reducirían burocracia e darían un respiro inmediato á economía local. O prazo vencía o 1 de xaneiro deste ano 2025 e estamos a finais de 2025 e España sigue incumprindo. O Concello de Narón non pode mirar para outro lado. Mentres miles de autónomos, moitos deles veciños e veciñas do Concello de Narón, sufren unha presión fiscal insoportable. Non é o momento de poñerlles máis trabas, senón de acompañalos, facilitarlles as actividades e defendelos. Con esta moción pedimos tres cousas moi claras: que o Concello manifeste o seu rexeitamento á política fiscal que está castigando aos autónomos, que insistimos ao Goberno de España en cumprir os compromisos pactados en aplicar a franquicia UIBE e que reforcemos o apoio municipal ás persoas emprendedoras e ao comercio local. En definitiva, pedimos que Narón se poña do lado de quen sostén a nosa economía, xera emprego e crea riqueza, os autónomos. Por todo o anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Narón propón a adopción dos acordos que deu lectura ao señor secretario. Nada máis e moitas gracias. Jorge. Gracias. Bueno, dende o noso grupo, queremos trasladar que se esta moción nada máis que recollese o punto cuarto, é dicir, se se refería só a Narón, dentro do Partido Socialista votaríamos a favor. Pola contra, vémonos na obriga de votar en contra, precisamente, valga a redundancia, toda vez que primeiro entendemos que os acordos que aquí se plantexan trascenden o ámbito competencial deste Concello e, ademais, creo que ten bastantes aristas e complexidades para que aquí podamos dar un debate neste sentido sosegado e perfectamente ilustrado. Creo que este xa é unha opinión persoal xa dende a miña experiencia persoal, como tamén como autónomo, no sentido de eu sempre apostarei, e o meu grupo sempre apostará polo diálogo social. Calquer tipo de acordo neste senso debería ser ou debería vir sempre marcado por ese diálogo coas asociacións, neste caso, de persoas autónomas, neste caso, de persoas traballadoras autónomas. Por lo tanto, imos votar en contra, polo referido anteriormente, pero principalmente porque entendemos que estes acordos deben ser discutidos en trámite parlamentario, cos informes e con todos os debates que teñen que ter, e sobre todo con ese diálogo social que sempre ten que ter cabida en calquera tipo de acordos. Moitas gracias. Hola. Sí, remitímonos a ese diálogo social que aínda non se deu, entonces, bueno, non sei pouco podemos facer dentro do Concello de Narón a este respecto, pero sí que quero deixar claro unha cousa. Despois da última reforma do sistema de cotización das persoas traballadoras por conta propia, as autónomas, as que somos autónomas, se implementou por primeira vez a obriga de cotizar en función dos ingresos reais. Ese compromiso se marcou e se dixo que se iban a revisar periódicamente as cuantías, cada 3 anos, me parece, máis concretamente. Produto deste acordo foi a proposta lanzada polo Ministerio, que fondamente foi preocupante nun inicio polas subas, porque ademais se subían todos os tramos, daba igual que facturase 85.000 euros que facturase 6.000 o ano, había unhas subas que non eran proporcionais a eses ingresos, e agora nas baixadas afecta moito máis as persoas que pagamos a cotización dos casi 400 euros máis o 15% en todas as facturas, que sobre as facturacións máis altas, que se tes uns ingresos de 85.000 que logo suben, xa non eres autónoma, faz unha sociedade limitada ou montas unha empresa, xa pasas, porque ao final os beneficios fiscais son maiores, ou seja, ao final están agravando o problema a maioría dos emprendedores e das persoas autónomas que duramente fan o seu traballo, entre outras cousas, porque Mariano Rajoy, M. Rajoy, se queredes, bueno, non, porque M. Rajoy non sabemos quen é, pero Mariano Rajoy subiu o IVA o 21% e non o 18%, igual había que revisar esa actividade, non deixar o IVA a cero, porque o IVA é un imposto necesario tamén, que é unha proposta que saliu do Partido Popular do Senado, que sabemos que non van a aplicar, porque sempre suben o IVA cando gobernan, esperemos que non cheguen a gobernar, porque é algo que acontece, que é un imposto indirecto, non estamos a favor dos impostos directos e impostos sobre as riquezas, que son eles as que rebaixan para que os demais paguémolo pato, por certo, pero refírome, neste caso, o mellor, igual que en outras actividades, reducirse o IVA, pois haberá que mirar a situación e a facturación de cada persoa autónoma e tamén poder valorar os IVAs que se pagan ou non.
repito, sin reducir o imposto a cero, porque logo todos queremos servizos públicos que, por exemplo, vimos de defender na moción anterior. Dicen que son moi claras as propostas, dixeronme que me iban a explicar hoxe o plan. O punto 2 a fala dun plan, así, un brinde ao sol, que non vale absolutamente para nada porque non hai propostas, ou seja, queren que dentro do Concello de Narón instemos a que se mude algo que non aparece ni sequera nos acordos, e se son as que, repito, as que propuxeron no Senado, a nos parece un auténtico despropósito falar da creación dunha universidade de autónomos que non fala de universidade pública, por certo, ou condonación de débedas de carácter xeral sen atender a capacidade económica ou patrimonio da propia persoa autónoma. E hai medidas urxentes, así o fixemos saber o 22 de outubro no Congreso dos Deputados a través do noso deputado Néstor Rego a respecto disto, e que vostedes non contemplan nesta moción, como facilitar a xustificación e mellora do cese por actividade, ou implementar o cese de actividade en caso de paros ou vedas no réxime especial do mar, que tanto nos afecta a moitos galegos e galegas, ou incorporar unha tarifa plana para autónomos en pluriactividade, con ingresos non periódicos ou esporádicos, como pode ser o de músicos, o de artistas, ou o que afecta a moita xente de Narón no sistema agrario, porque no rural hai moita xente que aínda está cotizando e que esperemos que millore a súa cotización pola agraria, porque ao final tamén fan un traballo esencial, porque creo que aquí as persoas temos a sorte de momento de comer todos os días. Ou a formación, tampouco falan de formación e colaboración para a implantación da factura electrónica que se vai dar obriga tamén nos pequenos negocios. En definitiva, que defendemos a necesidade de mellorar a cotización das persoas autónomas, pero entendendo que eso se ten que dar con diálogo e coas asociacións e entidades coas que nos viñemos de reunir e que nos fixeron propostas como as que acabamos de trasladarvos para que teñades en consideración. Seguiremos defendendo medidas que protexan os tramos con menos ingresos, que garantan dereitos sociais e que apoian a actividade económica real do noso país, por suposto, pero que esta moción vemos un grado de populismo moi elevado, pero non ten nada diso, e por iso hoxe, de verdade, se non, que nos pregunte, pasaremos a moción. Podemos votar en contra, porque o que se propón non consideramos que sexa xeito, nin sequera defenda as persoas que cotizamos polo réxime de autónomos. Outra intervención? Bueno, neste caso, lóxicamente, o noso apoio total aos autónomos, pymes e novos emprendedores. Tamén apostamos polo diálogo social entre todas as asociacións de autónomos e demais. E sí que nos gustaría que fora unha proposta, en todo caso, pactada por eles e non xusto do partido que máis incrementou a carga fiscal tanto as persoas físicas como neste caso os autónomos. Dende logo que o noso apoio total se ve manifestado en todos os plans que temos para autónomos, pymes e emprendedores no noso Concello, que seguiremos con eles, polo tanto, o noso voto en isto tamén vai ser en contra. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Grazas de novo, señora alcaldesa. Creo que neste debate debemos dicir as cousas polo seu nome, non? O que está a facer o goberno de España cos traballadores autónomos non é unha política económica, é unha política de castigo. Unha política que frea o emprendemento e que desincentiva a abrir o negocio e que aperta aínda máis as persoas que sosteñen a economía real. E polo que estamos vendo, os grupos que nos acompañan tamén creo que están na mesma dinámica, es decir, tenemos que seguir asfixiando aos autónomos, temos que seguir poñéndolles problemas e dándolles cada día máis complicado a súa asistencia. Porque mentres que se encha a boca falando de que o apoio e que o pequeno comercio e o emprego, a realidade é moi distinta. Suben as cuotas, suben os impostos, aumenta a burocracia, os compromisos adquiridos do ano 2023 non se cumpren. E cando o goberno promete melloras e logo non se executa, como pode pasar neste goberno tamén aquí desde o Concello de Narón, están enganando o colectivo máis vulnerable do tecido económico. E é verdade é que Narón ten moitos autónomos
pero bueno, alá vostedes. O peor é que España leva uns anos atrasados e unha medida tan importante como exhibir do pago do IBI a aqueles que facturen menos de 85.000 euros, que aproximadamente son 17.000 euros. Ustedes non creen que para a economía local e para a economía dese comercio ou desa tenda non lle viría ben esa bonificación? Alá vostedes. E temos unha obriga cos representantes públicos, decir basta, porque Narón está cheo de autónomos, verdad que sí, señora alcaldesa, está cheo de autónomos. Entonces, alá vostedes, persoas que levantan a persiana todos os días, que crean emprego e que manteñen vivo o comercio local. Esos son autónomos. Non se pode seguir retrasando asuntos prioritarios que se o colectivo mirando para outro lado e abandonando as persoas que queren emprender. Parece ser que sí. Desde o Partido Popular témolo moi claro. Moi claro, por ese motivo temos un plan para os autónomos que temos exemplos claros, como exhibir de IBI a eses todos que facturen menos de 85.000 euros. Tarifa cero os 2 primeiros anos para cando haiba un autónomo novo. Reducción anual das declaracións de 4 pasar a 2 ou a 1. Non pagar cotizacións por un ano por o primeiro empregado que contrate un autónomo. É o 50% por o segundo bonificación do segundo autónomo. Non pagar cotizacións por baixas de enfermedades graves. Exención de cotas durante 2 anos tras a maternidade e paternidade. Equiparar os dereitos por la lactancia, entre outros varios. Esta moción non vai contra ninguén. Vai a favor do noso tecido productivo, da nosa economía local e das familias que viven do seu propio traballo. O que pedimos é razoable, é xusto e necesario. O que o Estado deixe de asfixiar os autónomos e que cumpra dunha vez co que prometeu. Non vai a ser que lles pase como a recollida de residuos sólidos urbanos, que agora vanse ver obrigados a disfrutar do botado. E aquí lles vai pasar igual. Nada máis e moitas gracias. Algo outra intervención? Pasamos a votar a moción. Algún voto en contra? Que? Pero, a ver, vamos a ver. Pero sí que tengo derecho. Claro, a ver. Me parece increíble que ustedes vayan votar en contra desta moción. Solo un segundo, por unha cuestión de orden. Vamos a ver, eu preguntei se alguén quería falar. Vostede non dixo nada. Como comprenderá, eu, se quere falar, dixo. Tamén é verdade que vostede acaba de facer a súa intervención, non hai ninguén máis quixo, co cual entendemos que esa é a última. Sí, pero se quere un minuto para pechar, aí o ten. Pero de verdade, de aquí en adiante, é dicir, se vostede me pide, eu lle dou, pero se non me pide, como comprenderá, por ciencia infusa, non sei que quere falar. Eu estou pedindo, señor alcalde. Pois veña, fale. Llevo a decir, están votando en contra de que se lles vai subir aos autónomos. Están votando en contra para que haiba menos cargas e maior liquidez. Están votando en contra para que haiba menos burocracia e máis seguridade e estabilidade. Eso é a realidade do que están facendo vostedes hoxe aquí. Me parece increíble que penalicen o esforzo e que non premien a xente que quere emprender. É algo que non podemos entender. Porque votar a favor é votar pola xente que levanta a persiana cada mañá, pola economía real, por un Narón máis forte e máis vivo. Nada máis, señora alcaldesa, con iso me é suficiente. Gracias. Moi ben, pasamos agora entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 14, moción do Grupo Municipal do BNG para instar a Xunta de Galicia o arranxo das deficiencias do IES Terra de Trasancos. Neste punto hai 2 emendas, unha se presentou na Xunta de Portavoces e unha segunda emenda que se presenta agora por parte do mesmo grupo, con lo cual enténdese aceptada. El texto da moción se propón instar ao Goberno de Narón e solicita a Xunta de Galicia a que faga un informe das eivas do IES Terra de Trasancos e se proceda ao seu arranxo. Instamos a Xunta de Galicia que dote orzamentariamente as obras de carácter maior precisas no centro e que se dé a prioridade ás seguintes, que é o cambio da rede de tubaxes do centro, a reparación integral do tellado. Primeira emenda sería instar a Xunta de Galicia a aumente unha limpiadora máis para axudar nas tarefas de limpeza no centro e a nova engádeda sería instar ao Goberno de Narón a que solicite a Xunta de Galicia que faga un informe das deficiencias do IES Telleiras, neste caso, e que proceda ao seu arranxo de xeito urgente dando prioridade ás de carácter maior. Olaya.
Nada, boa tarde de novo. Hoy es Terra de Trasancos, e neste caso as telleiras que incluímos na última emenda, porque así nos fixeron chegar á situación estruturais do edificio e puidemos comprobalas in situ. Pensamos que temos que instar a Xunta de Galicia o seu arreglo porque é a súa obriga legal, orzamentaria e de manter os seus edificios en condicións óptimas, como pode ser os institutos públicos de Narón. Así que pensamos que o noso deber como Corporación de Narón é defender, neste caso, a mocidade, aínda que non poidan intervir nas asambleas parroquiais porque non van a existir, pero non podemos permitir que o alumnado e o profesorado da nosa cidade estea en risco por mor da desidio da falta de planificación autonómica. Estamos un pouquiño fartas de ver como o IES do FEAL tarda demasiado en ter un ascensor, que lle falte, por exemplo, persoal. Estamos un pouquiño fartas que na Gándara se teñen que mobilizar hasta esta nación para que sí apareza este ano un papel onde digan que se vai facer esa reparación 2 anos máis tarde de cando se tuvera que dar. Estamos un pouquiño fartas de todo isto. Adiantémonos agora a isto. O Concello pois non pode ser mero espectador, como dixen, cando a seguridade está en xogo, porque é a administración máis próxima e ten que dar información e obrigar a Xunta de Galiza, que ten as competencias de ensino, a solucionar isto, non? Por que? Porque hai varios riscos. Un, que aparece na exposición de motivos, o risco número 1, que a situación da auga e das tubaxes e do colapso da colapso do servizo, xa que a rede de tubaxes esgotou a súa vida útil e as continuas roturas non son só un problema de pringueiras, senón está a afectar a vida diaria do centro e logo tamén nos preocupa a seguridade física das persoas que traballan ali ou as persoas que van ali a estudar, porque o tellado ten tellas soltas, están foras de sitio, hai desprendemento, no caso das telleiras hai demasiadas pingueiras, problemas de humidade, caldeiros absolutamente por todas partes e iso que solicitamos, unha planificación e unha prioridade que non se está a dar nos IES de Narón. Entonces, ben, pedimos que se lidere esta exixencia e que se dote orzamentariamente para cubrir esas necesidades. Non vou falar xa do amianto que cubre eses IES que non sabemos como vai afectar o futuro na mocidade e que se ten que retirar porque canceríxeno, como de tantos edificios públicos, vivendas, etc., porque daría tamén para unha moción propia. Pero comecemos exixindo a mellora da estrutura e que se reparen as cousas que non só demandamos aquí hoxe, sino que está demandando a comunidade educativa no seu conxunto, a xesia, dende as AMPAs, como dende a dirección dos centros. Jorge. Grazas. Bueno, esta moción titúlase Terra de Trasancos más telleiras, pero creo que se podría prácticamente extender a todos os centros educativos públicos de Narón. Xa este pleno, por como xa, bueno, como dixemos tamén precisamente na moción que trouxe o Partido Popular a relación á Rúa da Solaina, xa é recurrente, precisamente neste caso, cos centros públicos de Narón, digamos, esa discriminación constante e esa falta de inversión que están, digamos, a sufrir. Que están a sufrir a comunidade educativa en todo o seu conxunto, non só os nenos e nenas ou alumnos ou alumnas, senón, neste caso, mestres, incluso AMPAs. O que é inaudito é que eu me teña que preocupar, neste caso, todos os días de que meu fillo leve precisamente auga na súa mochila porque é imposible que poida beber no grifo da escola. Eso, en Narón, en pleno século XXI, parece inaudito. Parece inaudito que neste caso, que dende a Xunta de Galicia, pois que se siga dotando orzamentariamente a Narón, a toda a cidade de Galicia, con 0 euros, e que cando chega este momento, ben sei que neste caso que o mantemento, pois ao mellor polo Concello, ao mellor, pois non tuvo que ser ou non foi neste caso axeitado. Pero aquí estamos falando de nenos e nenas. Aquí estamos falando de que hai que actuar. E ahora mesmo, a inversión que hai que facer é dentro da Xunta de Galicia. E ten que apostar duramente con isto. Eu quero aproveitar precisamente tamén esta moción para poñer en riba da mesa que se constituya urgentemente, se convoque, este Consello Escolar Municipal para que tratemos todos estes temas e poñamos unha vez máis en conxunto diante de Inspección Educativa toda esta problemática que estamos a acontecer. Por poñer exemplos, Ponte de Xuvia. En Ponte de Xuvia, que a chove xa entra directamente, o sea, parece que non temos nin tellado.
directamente entra nas aulas. Hai escorrentías, é dicir, os profesores e os nenos xa teñen que convivir nas súas aulas con baldes xa de auga que están escorrentando. Eso é inaudito, é dicir, non me quero alporizar neste tema, pero de verdad, é unha cuestión que doi. Porque non estamos falando, neste caso, de dunha instalación, ao mellor de oficina, estamos falando de unha instalación educativa, onde están nenos e nenas, onde están xoando, neste caso, no patio, que se poden mancar, que lles pode caer unha parte do tellado. Creo que temos que ser máis dirixentes co carto público e creo que temos que saber onde temos que facer con carácter de urxencia. E, sobre todo, creo, esta xa é unha opinión personal e política, creo que o que non se pode é invertir tanto carto no Concello ao lado, o arranxo, neste caso, os centros educativos. Xa poño exemplo o cartaz do centro educativo. Calquera colexio, neste caso, centro educativo do Concello da Carón, hasta ten o cartaz novo. No da Gándara, onde van os meus cativos, é o cartaz original, e que xa nem se len as letras. Eso xa demostra como son as condicións na que está ese colexio. Lóxicamente, meu fillo tamén vai a Trasancos. Claro que me preocupa. Me preocupa que o meu cativo, neste caso, sinto falar neste caso de miña posición como pai, me preocupa que teñen unhas condicións en que lle poida caer unha tella, neste caso, cando este xogando no patio. É dicir, creo, e xa lle volvo a decir, señora Ferreiro, creo que dende vostede, desde a súa posición de alcaldía, lle urxe, e neste caso lle requiro, para que constituya xa urxentemente ese Consello Escolar Municipal, non dilate máis esa constitución, que se faga os procedementos de urxencia e que se convoque. E unha vez ali, en este caso de inspección educativa, que poñamos ali todos en riba da mesa todas as deficiencias, ese compromiso ao que se chegou, que a día de hoxe ainda non se está a implementar, pois que se faga efectivo dunha vez. Moitísimas gracias. ¿Alguna outra intervención? Tania. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos y a todas. En relación con la moción presentada por el BNG sobre el IES Terras de Trasancos y Astelleiras, desde nuestro grupo queremos hacer una valoración seria, rigurosa y basada en hechos, no en alarmas gratuitas ni en discursos de cara a la galería. Porque tras visitar el centro en los últimos días y revisar la información detallada que la dirección nos trasladó esta misma semana, queda claro que la situación que describe el BNG no se corresponde con la realidad del día a día del instituto. El BNG vive muy cómodo instalado en el discurso del desastre, pero la realidad es más compleja y sobre todo más matizable. Es cierto, y así lo reconocemos con total claridad, que existen varios puntos importantes que requieren intervención por parte de la Xunta. Las canalizaciones de agua son antiguas, presentan fugas y es necesario actuar de forma integral. También hay algunas tejas sueltas y elementos de cubierta que deben revisarse. Todo esto es real, está documentado y ya está comunicado a la Xunta, que lo tiene tramitado a través de la unidad técnica, tal y como explicó la propia dirección del centro. En esto no engañamos a nadie ni escondemos nada. Ahora bien, lo que sí llama la atención es que es todo lo que el BNG prefiere silenciar, especialmente cuando se trata de responsabilidades que no pueden atribuirse a la Xunta. De la situación de los contenedores que se cambiaron de ubicación ni una palabra. De la necesidad de pintar y reorganizar la zona de aparcamiento, silencio. De los problemas diarios con la parada de autobús escolar que requieren seguridad, reorganización del tráfico y una marquesina adecuada, tampoco dicen nada. Del uso conjunto del pabellón de Alagoa por parte de dos institutos, de la posibilidad de una división que mejore la convivencia horaria, nada. Todo esto aparece recogido en la memoria y en las comunicaciones del propio centro y fue reiterado por la dirección. El concello lleva tiempo informando, pero el BNG solo señala lo que sirve para construir un relato de catástrofe atribuido exclusivamente a la Xunta. Y todavía hay dos cuestiones relevantes de la vida educativa que tampoco aparecen en la moción. La desaparición del coro solidario en que funcionaba perfectamente y que el concello dejó morir, y el salto de turno calificado por una funcionaria como castigo en el Festival Intercentros, perjudicando al propio IES Terra de Trasancos. Todo esto también es parte de la realidad del centro, pero no encaja en la narrativa alarmista que pretende imponer el BNG. Por lo tanto, desde el Partido Popular decimos claramente sí a exigir las reparaciones que le corresponden a la Xunta, pero también sí a asumir las responsabilidades municipales que el BNG oculta deliberadamente.
No vale presentar mociones parciales que solo buscan titulares. Estos institutos no necesitan alarmismo, necesitan rigor, coordinación y respuestas útiles. Por este motivo y porque la moción no refleja la realidad completa ni distingue bien el reparto competencial, nuestro grupo optará por la abstención. Lo hacemos porque no vamos a avalar textos incompletos, pero tampoco vamos a bloquear aquellas partes que sí recogen necesidades reales. Nuestro compromiso es con las soluciones, no con ruido político, y defenderemos siempre mejoras reales en el centro, tanto las que son competencia de la Xunta como las que el Concello debe asumir y lleva tiempo sin afrontar. Muchas gracias. Si queres, sí. Gracias. Dende logo que sí que vamos a votar a favor desta proposta. Agradecer tamén que se incorporaran ao punto de estar a Xunta de Galiza o aumento dunha limpiadora máis para axudar nas tarefas de limpeza no centro. E tamén facendo alusión a parte do debate deste mesmo pleno, entón o PP non está de acordo, está votando en contra dos nenos deste instituto porque non quere exactamente un cambio de rede de tubaxes do centro e a reparación integral do tellado. Entón entendo que estarán votando en contra desos rapaces que teñen esta problemática. Moi ben, moitas gracias. Hola, Sí, ben, moitas grazas. Bueno, digo tamén, isto é só principio. Eu creo que xa estaba Tania neste pleno cando trouxemos dentro do Bloque Nacionalista Galego os problemas das fochancas de aparcamento, o das marquesinas, o dos contenedores. E máis, eu estuve no Consello Escolar de Trasancos no anterior período e xa me trasladaron iso e din conta o Concello, tamén en Consellos Escolares, e agora estou no Consello Escolar das Telleiras, onde tamén me trasladan información, ou seja, non por ser eu, pero como estou nos Consellos Escolares, sí que teño información directa das direccións e por iso traemos aquí, entre outras cousas, a proposta de enmenda que se trouxe a Xunta de Portavoces viña porque así o solicitaba a directora do IES de Trasancos neste caso, e a enmenda da edición que fixemos das Telleiras precisamente porque así nos lo fai saber a dirección das Telleiras, mas tamén a súa AMPA, porque o BNG non só estamos aquí, non só somos un grupo municipal, eu sempre digo, somos formiguiñas que intentamos traballar en todos os sitios e para mellorar as cousas e transformar a realidade como nós creemos que debera de ser para o beneficio e o benestar das maiorías sociais e por iso isto non vai quedar aquí, vámoslo levar ao Parlamento Galego e escoitaremos de primeira man o que dice o actual conselleiro de Educación, que por certo, cando foi o do neno que non podía, que tuveron que poñer en primaria en aulas de infantil e baños de infantil porque non tiñan ascensor no FEAL, ou cando reclamamos unha persoal de limpeza máis xa pro FEAL porque están nunha situación, aí sí que están nunha situación moi complicada de limpeza, ou cando lles falamos de que lle chovían dentro, les dixeron que só atendían a problemas graves. Eso está, ese vídeo podévolo pasar ali no Parlamento Galego dicindo que eles atendían as deficiencias dos colexios cando eran problemas graves. Non sei que máis grave é o que comentou, por exemplo, aquí o concelleiro Jorge Ulla, que lles chove dentro nos colexios, chove dentro. Eso non é grave. Non son situacións, eso é populismo, non. Eso é unha realidade que se está vivindo nos centros públicos de Narón e en moitos concellos deste país, tamén na cidade veciña, que hasta hai un tempo no Sofía Casanova tuveron que estar dando educación física nos pasillos do instituto, que eso tamén é moi grave, que nós non nos solo ceñimos a Narón, pero sabemos que se a Narón lle vai ben a Galicia, e se a Galicia lle vai ben, tamén lle irá ben a Narón, entonces pensemos un pouquiño, que estamos dicindo aquí son situacións moi graves e non o facemos por populismo, facémoslo porque consideramos que é necesario traelo aquí, traelo ao Parlamento Galego e tamén denuncialo na rúa, porque sin rúa e sin movilización tamén sabemos que pouco se consigue, polo menos co actual goberno da Xunta. O bo é que vos falta pouco e empezarán as melloras que xa se vos ve moi nerviosos e nerviosas en canto, bueno, algunhas cousas que se din e que se suben ás redes sociais, neste caso non falo de Narón, pero si falo do Partido Popular, que creo que non o Partido Popular de aquí será defenderá o que di o Partido Popular de Galiza, pois iso.
¿Alguna outra intervención? Tania. Gracias de nuevo. Mire, después de escucharles, la sensación es la de siempre. Cuando algo funciona mal, todo es culpa de la Xunta. Cuando algo depende del Concello, desaparece de vuestro relato. Pero los hechos no desaparecen porque no los mencionen. Ha vuelto a repetir en el discurso del abandono absoluto, pero la dirección del centro confirmó que las incidencias están comunicadas y tramitadas. Se han invertido más de 75.000 euros desde 2021 en el IES Terra de Trasancos y hay actuaciones previstas y otras realizadas. Eso no encaja muy bien con la imagen del centro olvidado que intentan construir. En cuanto a la parte municipal, ustedes vuelven a mirar hacia otro lado. La marquesina y los accesos son competencia del Concello, el tráfico y la seguridad vial también. Los contenedores, lo mismo. La desaparición del coro solidario y la situación del Festival Intercentros también dependen de esta administración. Y todo esto fue explicado con claridad por la directora. Que ustedes decidan no mencionarlo no lo convierten en inexistente. Lo que nosotros no vamos a hacer es caer en su juego de señalar solo a quienes les interesa. Por eso mantenemos nuestra abstención, no en contra. Porque la moción recoge una parte de la realidad, pero deja fuera deliberadamente otra parte igual de importante, y sin ese equilibrio no podemos apoyarla tal cual. Nosotros queremos que el centro mejore, pero queremos que mejore con rigor, con datos y sin manipular las competencias de cada administración. No estamos aquí para escoger entre Xunta o Concello, sino para defender los dos institutos, con la verdad por delante. Por eso nos abstendremos, porque no vamos a bloquear lo que es necesario, pero tampoco vamos a aprobar un texto incompleto y desequilibrado. Nuestro compromiso sigue intacto, solicitar el informe técnico completo, exigir las reparaciones que corresponden a la Xunta y que el Concello asuma con su responsabilidad. Trabajaremos en soluciones reales, no en alarmas. Muchas gracias. ¿Alguna outra intervención? Para pechar, Olaya. Sí, simplemente decir, noticia dun xornal no bloque de nacionalista galego. Rueda rebaixa orzamento real para educación, industria e medio ambiente. Unha mentira contada 1000 veces sigue sendo mentira e ten as patas cortas, así que non nos vamos a meter máis, que cada un revise o que fixo neste pleno. Moitas grazas. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? 6. Votos a favor? 15. Pasamos ao número 15, que é moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE reclamando a creación e posta en marcha un plan municipal fronte ao narcotráfico en Narón. Esta tamén ten unha proposta modificada na emenda que pasaba a punto terceiro, ahora se incluye o novo punto terceiro e queda o cuarto. Queda o texto así. Visto o texto da moción a que se propón instar ao Goberno Municipal a inmediata creación e posta en marcha dun plan municipal fronte ao narcotráfico en Narón, cun enfoque integral que aborde a problemática dende os piares da actuación urbanística, social e medioambiental e dotando dos recursos técnicos e humanos necesarios das áreas implicadas, urbanismo, servicios sociais, servicios medioambientais. Segundo, que o plan se articule como mínimo coas 3 liñas de actuación expostas: inspección urbanística, inspección social, de habitabilidade e limpeza medioambiental periódica e sorpresiva. Quedaría ahora punto terceiro, crear unha comisión informativa específica para o seguimento, avaliación e desenvolvemento do plan municipal fronte ao narcotráfico, a cal deberá reunirse con carácter semestral para render contas sobre as actuacións realizadas. E cuarto, dar traslado desta moción á Subdelegación do Goberno da Coruña, á Xunta de Galicia, ás asociacións veciñais do municipio, a prensa e as canles oficiais de comunicación do Concello. Visto o dictame favorable por sentimento da Xunta de Portavoces, do día 24 do 11, a súa presidenta propón ao pleno adoptar o dictame nestes mesmos termos. Alguna intervención? Jorge. Gracias. Bueno, nos traemos esta moción hoxe aquí ao pleno porque queremos que a problemática que temos en Narón cos maiores supermercados da droga sexa o problema número 1 e o primeiro que temos que atallar no que nos queda de mandato e nos vindeiros, neste caso, 10 anos. Nesta moción, nestas liñas, nos facemos un plan que ten unha redacción bastante sinxela, pero que a súa implementación, a súa execución é complexa. O Partido Socialista ven e expón a súa experiencia, que xa ven demostrada con éxito noutros concellos, en que se loitou precisamente contra estes asentamentos da droga e que a día de hoxe pois son cidades que, aínda que a droga sempre alcanza todas as cidades, pero sí que lonxe deixan de ser de supermercados da droga. O plan é moi sinxelo.
o que lle dicía antes, señora Ferreiro, o plan é moi sinxelo, pero require da colaboración de toda a corporación. Toda, sin exclusión, dos 21 concellos que estamos hoxe aquí. Necesitamos acometer presión e necesitamos acometer unha política eficaz e unha política donde estes delincuentes que a día de hoxe viven amparados detrás de muros se vexan desnudos, se vexan ante a sociedade como que son delincuentes. Polo tanto, a actuación, por enumerala, no planteamento urbanístico. O que non pode ser, señora Ferreiro, e que creo que coincide comigo, é que hai acampamentos que teñen muros de máis de 3 metros que lles impide, neste caso, as forzas e corpos de seguridade, facer a súa labor de vixilancia e control. Temos que temos que facer presión urbanística, poñer os servicios municipais urbanísticos a facer inspeccións e a facer, neste caso, os requerimentos de reposición de legalidade para derribar esos muros. Dentro do ámbito social, señora Ferreiro, este plan o que plantexa é, temos que comprobar neses asentamentos, viven nenos, non viven nenos, viven familias, non viven familias, e sobre todo controlar esos censos. Controlar que efectivamente que se poidan censar xente que viva aí. E, dende logo, unha actuación medioambiental. Non basta con que unha vez ao ano vayamos a retirar escombros. Na liña na que se puxemos antes, dentro do planteamento urbanístico, temos que impedir que tantos esos muros que son construcións, como esos muros que poden ser naturais, como poden ser maleza, pinos, eucaliptos, calquer tipo, neste caso, que de construción ou calquer tipo de plantación que poida dificultar esa labor de vixiancia e control para as forzas e corpos de seguridade, temos que erradicalo. Polo tanto, e lle volvo a reiterar, o plan é moi sinxelo, a execución é complicada. Nós, neste caso, do Partido Socialista, lle ofrecemos a Terra Galega como goberno a súa máxima colaboración e lealtade neste santo. Eso sí, o que queremos non lle dé a cabeza, señora Ferreiro. Non sei por que lle dá a cabeza, bueno, espero que despois no seu turno de palabra, pois aclaro por que lle dá a cabeza. Ofrecemos eso, ofrecemos lealtade e colaboración. Creemos que este problema que sexa compartido non só por Terra Galega e por PSOE, senón por BNG e por o Partido Popular. Xuntos, as 4 forzas hoxe presentes, se somos capaces de implementar e constituir esa comisión e facer un seguimento e loitar, seremos capaces nos vindeiros 10 anos de convertir a Narón nunha cidade libre de supermercados da droga. Moitísimas gracias. ¿Algunha outra intervención? Olaya. Sí, a ver. É imposible non compartir o objetivo final desta moción, a lei tras en cuartel contra o narcotráfico e a protección da imaxe da saúde pública de Narón. Creo que todas as que estamos aquí estamos de acordo. E por iso o noso grupo non pode votar en contra nunha declaración de principios tan necesaria que ás veces, pois, ao mellor non escoitamos tanto. Non obstante, teño que decir que a boa intención non pode tapar a inviabilidade e a falta de rigor técnico da estrategia non proposta por, neste caso, o grupo socialista. A loita contra o narcotráfico é unha competencia directa das forzas e corpos de seguridades do Estado e da Xustiza, creo que nese grupo sábeno ben, e non dos servizos sociais ou técnicos dos servizos municipais, non? E pensamos que por responsabilidade non deberíamos utilizar unha preocupación tan lexítima da cidadanía para propoñer medidas que van ser inviables, nos pensamos. De feito, nos pedíramos que se retirara o punto de crear comisións informativas que ao final os acordos que se chen ali non son tales acordos e non son informativos cando xa está a Xunta de Seguridade con policía, cos inspectores da comisaría que comparten Ferrol e Narón, con todos os grupos políticos e, con que leva Biogen, e donde se debate todo este tipo de cuestións e que se decidiu engadir tamén. Ao final, eu creo que non podemos facer creer a veciñanza, falábamos antes non do plan baleiro dos autónomos, dun plan municipal, por moi ambicioso que sexa, vai solucionar un problema estrutural que atende a delincuencia organizada e que require, repito, intelixencia policial, judicial e tamén fiscal. Por todo isto, nos parece que é complicado atender algunhas partes dos acordos, pero tamén teño que decir que o noso compromiso coa loita contra o narcotráfico, pois sí, é total. E non podemos
non apoiar uns acordos que, aínda que sexan, eu repito, non creo que logo non los dirán os informes técnicos, igual estamos erradas dentro do Bloque Nacionalista Galego, pero pensamos que en algunha das cuestións a legalidade é dubidosa e que distorsionan a función dos servizos sociais do propio Concello vendendo á cidadanía unha solución que pode ser populista e que ao final os servizos sociais teñen que atender a todas as persoas de Narón, vivan onde vivan e poñer solucións coherentes e sí que hai exemplos de situacións, por exemplo, en Compostela, co barrio das Fontiñas, onde sí que se fixo unha solución moi acaída en un campamento que podía dar problemas e onde había xente moi traballadora que vivía ali e non só xente que se dedicaba ao narcotráfico. Creemos que eso é moi importante e creo que nestes últimos tempos estamos poñendo foco en cuestións, pero non imos a solución do problema. Sí que creo que a intención é a solución deste problema e por iso non imos votar en contra desta moción e si votar a favor, mas repito, sí que creemos que hai que darlle un punto de vista serio e clarificador e que se non se cumplen algún dos acordos porque non se poden cumprir, que non nos levemos as mans á cabeza, porque eu creo que aquí se sabe que hai certas cuestións que dependen directamente dos corpos de seguridades do Estado, dun ministerio, no que, por certo, está gobernando o Partido Socialista, así que está ben que se poñan mans á obra, pero que o fixeran dende hai 7 anos, tamén o digo. Outra intervención? Gonzalo. Boas tardes, señora alcaldesa. Respecto a esta moción, nos vamos votar si a moción, e tamén vamos votar no a droga, que é o que estamos falando aquí, que é algo moi importante, non? É algo que temos que gravar con fuego no noso cuerpo, no noso peito. A droga é un mal que está matando a nosa juventud e que está matando a todo o que vemos alrededor. Destroza as familias e destroza todo. Non é tapar un bache, é máis que tapar un bache, é tapar vidas. Entonces, creemos que despois dos últimos acontecimentos, e sobre todo, tendo en contra a historia de Narón, neste asunto é imprescindible dar un paso adiante. Os veciños de Freixeiro e dos alrededores levan décadas soportando movimentos diarios que non son normais nin asumibles. Esta realidade que todos coñecemos requiere un control máis serio, máis continuado e con máis medios. E o mesmo ocurre non só aí, sino en outras zonas do noso municipio, nas que tamén se detectan situacións preocupantes e que non podemos deixar seguir pasándoas por alto. Por iso, consideramos necesario reforzar a vixilancia municipal, establecer unha planificación clara de seguimento, coordinar mellor as actuacións e ampliar o control daqueles puntos onde se sabe que existe este tipo de trapicheo. A isto súmase outro paso fundamental, solicitar formamente o reforzo e a colaboración da Policía Nacional, garantindo unha resposta máis eficaz e máis amplia. Narón non pode nin debe mirar para outro lado. A loita contra o narcotráfico requere presenza, continuación institucional e voluntade política. En este plan municipal pode e debe ser unha ferramenta útil para recuperar tranquilidade e seguridade nas nosas rúas. Por responsabilidade e por compromiso ca nosa veciñanza, votaremos a favor. Algúnha outra intervención? Jorge. Apago, sí. Gracias. Bueno, agradecer neste caso o sentido positivo neste caso do pleno, a pesar das críticas que, bueno, os excepcións que vertebrou o BNG, simplemente o que trasladamos, bueno, pois que esta moción
non quere excluir a ninguén, senón que quere contar coa participación e a colaboración de todas as forzas, así o volvo a reiterar, que estamos hoxe aquí presentes no pleno. Entendemos que este plan non pode sair adiante se algunha das patas desta mesa, que aquí por casualidade en Narón son as 4 forzas, se algunha flaquexa. Este é o noso plan. O noso plan non quere dicir que estemos acertados. Lóxicamente, estamos abertos a calquer tipo de achega que poida mellorar este plan, pero nós consideramos que este plan se implementou con éxito noutras cidades. É o que poñemos nós. Nos aquí o que estamos poñendo en riba da mesa é a nosa experiencia política como partido. Nós o que estamos poñendo aquí, estamos falando de competencias municipais. Eu aquí non veñen falar das forzas e corpos de seguridade, neste sentido. Eu non veño a poñer aquí en riba da mesa que hai un compromiso en que se vai vir dotar unha UPR, unha unidade, neste caso, que vai ser adicada precisamente a este tipos de delitos con 33 efectivos máis para a comisaría de Ferrol Narón. Non estamos falando diso. Estamos falando de axudar aos corpos e forzas de seguridade do Estado. Axudar, neste caso, aos estamentos judiciais, que en último caso terán que tamén que actuar en caso de que haya que facer algún tipo de intervención. Se trata de simplificar as cousas dentro da nosa competencia, a municipal. Porque coincidirá comigo BNG que para tirar un muro de 3 metros, pois non teremos que chamar ás forzas e corpos de seguridade. Ao mellor temos que chamalos por se acaso hai oposición. Sí, habrá que chamalos nese sentido. E habrá que traballar con colaboración e lealtade entre todos. Entre todas as forzas de seguridade e entre todas as administracións. E non lle queba dúbida que o Goberno de España, mentras este o PSD, neste caso o Partido Socialista, vai contar, neste caso Narón, con ese apoio. Cando falamos deste plan, e falamos desta comisión, precisamente, queremos creala, pois igual que neste Concello se crearon as comisións informativas para as moscas do Val, consideramos que tamén ten que ter relevancia, precisamente, o narcotráfico. E, demais, é a miña convicción persoal e política en que este ten que ser o principal problema e de principal calado no que temos que actuar. Porque ten que haber un día cero en que digamos basta. Basta a máis de 40 anos de campamentos. É certo que pode quedar e que pode pensar a cidadanía na carne de desidia en que esa frase fácil de levan 40 anos aí e non fixeron nada. Digámosles que non. Digámosles, traslademos hoxe a cidadanía, facémosles creer a veciñanza que isto é posible. E nos corresponde a nós, como responsables políticos, lanzar esa primeira mensaxe. Porque cando a droga sacudía o noso país e morrían os nosos novos e novas a esgalla, cando a droga era algo de prestixio e cando os grandes narcotraficantes tiñan grandes coches, grandes casas e eran obxecto de reverencia, houve un grupo de pais e nais que dixeron basta. E houve forzas políticas que dixeron ata aquí. Isto é o que nós queremos traer hoxe a Narón. O apoio de todas as forzas políticas para decir ata aquí. Hoxe é o día cero. A partir de agora imos a comenzar a desmantelar estes campamentos da droga. Ese é o noso plan. Con humildade, pedimos a colaboración de todas as forzas. Ao mellor non é o acertado, pero sí que o que pedimos é que se poña en riba da mesa este problema. Saquémolo xa dunha vez, de onde está, é dicir, oculto tras muros. Poñémolo, démoslle visibilidade e poñémolo con luz e taquígrafos. E hoxe a relevancia é esa. Por lo tanto, me gustaría, toda vez que Terra Galega ainda non se manifestou, gustaríame contar precisamente co apoio de Terra Galega, porque a día de hoxe son os que gobernan. E este plan non se pode demorar. Non podemos perder o ano e medio que nos queda a legislatura sin implementar este plan. Moitísimas gracias. ¿Algo outra intervención? Daba a cabeza, e non era con ninguna intención máis que de que a lealdade gañase. É dicir, hai que traballala. Vostede me ofrece lealdade cando realmente non sei se veo o seu texto da moción e non sei o que leva feito durante todos estes días, incluso acusándonos de que validamos a venta de drogas por parte dos concelleiros de Terra Galega, incluso con nomes e apelidos sinalando algúns. Entón, de verdade que, claro, evidentemente, despois de escoitar todo isto durante estes días, que agora me ofrezca lealdade, que me ofrezca en este caso esa colaboración, como comprenderá, é de dúbida.
Dito isto, e por facer así un pouco de historia, é dicir, en esta moción vostede falta de inacción, é dicir, eu non podo comprar iso. E sabe por qué? Máis que nada porque xa dimos en este caso conta do que se facía na Xunta Local de Seguridade e como ben apuntaba Olalla e como ben tratamos de facer en este caso na Xunta de Portavoces non duplicar é dicir, unha comisión para isto, unha Xunta Local de Seguridade e creo que, aínda que despois vostede entendo que desautorizou a súa voceira, no que falamos ali era algo que era cordial e que era por ver en este caso e ni siquiera a iniciativa de Terra Galega se lle propuxo que se quitara esa comisión. Todo o contrario, estábamos ali escoitando e por iniciativa tamén dela, vendo o que se falaba, decidiu quitana. Dito isto, vostede pide unha serie de cousas tremendas que lle respondimos simplemente de que, evidentemente, llas vamos a dar traslado, máis que nada porque xa din conta na Xunta Local de Seguridade. Este tema se tratou tamén no seo da Xunta de Portavoces, donde contei que estábamos a facer, en este caso, tanto a nivel de servicios sociais, tanto a nivel de medio ambiente, tanto a nivel de urbanismo, porque cousas que vostede aquí fala non son última competencia, en este caso, do Concello. Competencia sí, pero no momento que damos traslado, por exemplo, a APLU, decide que hai cousas que non se pode tirar. Entón, falar aquí de que isto vai a ser a solución, oxalá. Falar aquí de inanición por parte do Concello, por parte do Concello, non é unha realidade. Por que? Por todo o que estiven expoñendo. Entón, dito isto, nós non nos opoñemos a que se dé traslado do que todo o que levamos feito. E é así, é unha realidade. A nivel de servicios sociais, temos un convenio con AFA, exclusivo, para actuar, en este caso, co colectivo xitano. Hai relación de... Se non se sorprenda, lle teño aquí unha copia, se quere, lle fago chegar. Hai unha relación, evidentemente, de todas as persoas que forman parte e que viven esos asentamentos. A maiores a través de servicios sociais se vai a esos campamentos. Que aquí hai unha das cousas que vostede pide e que por eso entendo tamén que Olalla decía e falaba de un pouco brindes ao sol, é dicir, inspección social periódica. Os servicios sociales deberán inspeccionar periódicamente as expresivas nas vivendas. Nunha vivenda entras e tes unha autorización para entrar, senón non. Entón, non lle dé a cabeza, que creo que vostede, pola súa formación, é consciente de que non se pode entrar se non tes unha autorización ou, en este caso, pois un orden xudicial para poder facelo. Dito isto, de verdade, que se entre todos sumamos e o facemos dunha maneira ordenada, dunha maneira, como vostede faltaba, leal, pode ser que de aquí salga algo. Pero, evidentemente, os exemplos do que vimos vivindo durante estes días, que de feito, hoxe mesmo, se fixo alusión a que ni siquiera se había pedido, en este caso, disculpas por parte dos concelleiros, donde se, incluso por un grupo político, non quería aprobar un acta, que xa me dirá, a acta reflexa o que aquí pasou, lle guste ou non lle guste, é dicir, non valida se lle gusta ou non, valida que iso pasou así. E lle leo que di, por suposto, pedimos disculpas a calquera persoa que se pudiera sentir ofendida por esta situación. Iso dixo o voceiro de Terra Galega no anterior pleno. E por se acaso non se escoitou en aquel pleno, digo eu. É dicir, volvo a lelo. Entón, que nos acusen de falta de transparencia, a enésima vez que o fan, cando se deu conta nunha Xunta Local de Seguridade, cando se deu conta, en este caso, na Xunta de Portavoces, en calquera das dúas, se estableceu roldos e preguntas e ninguén pediu algunha aclaración que non se deu. É dicir, as cousas que se falaron e que se preguntaron, se deu resposta. Entón, a verdade é que ter agora mesmo que facer unha comisión nova, específica, duplicando, en este caso, o que xa está dentro da Xunta Local de Seguridade, creemos que non ven a nada. Pero, evidentemente, para que vostede non diga están en contra están a favor do narcotráfico, están a favor da venta de drogas. Non, para nada. E, de feito, levamos anos traballando. Sí que é verdade que, como vostede decía, non é algo que se faga en 2 días, nin é algo que sexa, en este caso, áxil e rápido de facer, precisamente por cousas que vostede mismo enumeraba. Pero, dito isto, eu agradecería que se constitúe esa comisión, que evidentemente teremos que ver quen a forma parte, en todas esas cousas, que exista e que se manteña ese compromiso que vostede decía de lealdade. E tamén me sorprende profundamente que sí que valga no que se fala na Xunta Local de Seguridade dese compromiso da UPR que facía en este caso por parte da Policía, por parte do seu delegado de Goberno, eso se valide e xa non se exixa, aquí nin se pida máis. Pero non se valide
o que se dixo en esa mesma xunta de local de seguridade, a persoa que estaba sentada ao lado do seu delegado, que son o mesma, de todas as cousas que se estaba facendo dentro do Concello. Valídase outro e non se volve a pedir máis, pero non son non. E está aí, de verdade. E faremos unha reunión e lle aclararemos durante todo o que levamos feito durante todos estes anos. A último é solicitar, en este caso, pois unha subvención, despois de estar falando xa en varias ocasións da man de Cáritas, que é o propietario maioritario dos asentamentos, do terreo duns asentamentos, con inclusión social da Xunta de Galicia. E non tendo ningún tipo de resposta. Acabamos de solicitar e nos acaban de conceder, de feito, unha subvención precisamente para falar, en este caso, para tratar ou para levar a cabo un programa de desenfogarismo. É dicir, non hai unha inanición por parte do Concello, por parte do Concello. Entón, dito isto, de verdade que nós sí que vamos a votar a favor, porque non quede, en este caso, porque non se diga e porque non se volvan a sacar titulares de que Terra Galega tal. E que quede claro, dende Terra Galega estamos en contra da venta de drogas en calquera dos seus formatos, véxase en asentamentos, véxase en pisos, véxase pola rúa, véxase tal. Sí que é verdade que temos os medios que temos e as competencias de un concello chegan a donde chegan e evidentemente a policía e a presencia policial e as redadas non as fan por parte do concello. Podemos colaborar a nivel de seguridade viaria, podemos facer acompañamento, pero non é algo que nos implica, que nos corresponde directamente porque non temos esa capacidade. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 16, que é a moción dos grupos municipais de Tega e BNG para solicitar a incorporación dos investimentos do Concello de Narón aos orzamentos da Diputación da Coruña. Visto que esta moción a que se propón instar a Deputación Provincial da Coruña a incluir no proxecto de orzamentos para o ano 2026 os seguintes investimentos. Un centro integral de atención ás persoas maiores, dotar de Beirarrúas a Estrada Oceal DP 5407, execución do proxecto de ensanche modificado a Estrada de Sanxiao, dotar de Beirarrúas a Estrada Miguel de Cervantes, no treito que carece das mesmas entre a ponte do Río Freixeiro a Estrada de Castela, dotar de senda peonil a Estrada DP 5405 ao seu paso pola parroquia de Castro, elaborar e executar un plan de investimentos para a mellora de firmes e beirarrúas das estradas e vía titularidade provincial que discorren por o noso concello, facilitando a accesibilidade nas mesmas. Segundo, haber trasladado este acordo á Presidencia da Diputación Provincial da Coruña, grupos políticos desa corporación provincial. Visto o dictamen favorável en maioría, votos a favor de Terra Galega BNG, abstencións do Partido Popular, PSOE na Xunta de Portavoces do día 24, se propón o pleno adoptar este dictamen. Algúna intervención? Román. Ben, como neste caso é habitual, facemos esta moción para estar a Deputación que dentro dos orzamentos pois teña en consideración estas obras que entendemos que son importantes para o noso concello. Tamén marcar unha diferencia con unha moción similar que veu a semana pasada que a Diputación conta con ese post que de alguna forma fai participa todos os concellos con criterios obxectivos e gracias a eso podemos facer unha gran labor tamén do noso concello. Aínda así, agradecendo esa parte, temos aquí estes puntos que sí que nos gustaría que se tiveran en conta e que neste caso este organismo faga frente a cada un deles. Moitas gracias. Alguna intervención? Olalla, sí. Bueno, Olalla, porque é outra persoa que asina en este caso a moción. Sí, nada, nesta ocasión, claro que nos sumamos a isto, nos creemos que as diputacións, e xa o digo agora, non deberán de existir, están usando un diñeiro que se debería repartir de maneira proporcional a todos os concellos, estás duplicando e utilizando ás veces en foros como se viñeran a solucionar problemas que en realidade non terían que solucionar en concellos que en sí xa están infrafinanciados. Aínda así, como estamos e como ben sabedes que estamos gobernando, pois aplicamos políticas como son as
das do POS, onde se reparte o diñeiro de maneira proporcional e non a dedo, como se facía anteriormente na Deputación, dende as áreas do BNG, ou podemos decir que máis pronto que tarde se vai facer unha partida importante dende turismo, dende cultura, para ese arranxo do Muiño das Aceas, que o Gallá se poida solucionar nun breve período de tempo e que se sume non a ese muiño que ven de abrir o sea, noso primeiro Museo de Narón, que leva un ano coas portas abertas, que se sume tamén ese muiño das Aceas. As propostas que veñan aquí xa se trouxeron no pleno, xa se pediron noutras ocasións, xa se aprobou que o fixera o Concello, pero tamén en realidade que hai proxectos como a Estrada do Feal, que está aprobado e hai informes técnicos favorables na Deputación que creemos que non se pode demorar, e iso dá igual quen estea ou non na Deputación, a Deputación se ten que facer responsable da octava poboación deste país e de ser un concello de menos de 40.000 habitantes que lle obriga a Deputación, neste caso da Coruña, a investir no noso concello. E por iso agradecer que se trouxeran as propostas e as cales nos sumamos porque consideramos que son necesarias e que, por certo, xa fixemos chegar aos nosos compañeros e compañeras da Deputación da Coruña. Jorge. Moitas grazas. Bueno, neste caso agradecer a Terra Galega e o BNG que trouxeran hoxe esta moción porque fai que poñamos en valor neste caso o compromiso que ten a Diputación co Concello de Narón. Todos os anos, como ben apuntou o voceiro de Terra Galega, se traen para incluir nos orzamentos do ente provincial unha serie de obras que, neste caso, revirten no Concello de Narón. Cando chegou este grupo político, xa así se comprometera tamén na campaña electoral, era traballar onde o puxeran os veciños, é dicir, se no goberno, na oposición, traballar precisamente porque todas esas estradas ou neste caso, vías principais que pertenecían, neste caso, ao termo municipal de Narón, pois que foran agilizadas e que foran, neste caso, implementadas porque entendíamos que era unha deuda histórica que se tiña desde a Diputación co Concello de Narón e coa súa veciñanza. Dicíamos ao principio da exposición que agradecíamos precisamente que se trouxera esta moción porque se collemos as mocións correlativas dos anos desta legislatura, vemos como a petición vai minguando. É dicir, cada ano se van facendo cousas dentro da Diputación e iso é algo que hai que poñer en valor. Poñemos en valor, precisamente, que saíra deste listaxe a Estrada do 13, consideramos que é unha obra que era necesaria, que había que facela, e a día de hoxe, afortunadamente, xa conta con dotación presupuestaria e xa está nos orzamentos para executar no vindeiro ano. Sin embargo, votamos en falta que non aparezca Santa Margarita. Votamos en falta que non estuera aquí, porque tamén entendemos que sí que debería aparecer. Por lo demais, o que nos sorprende é que aparezca un centro integral de atención ás persoas maiores. Decimos isto nos sorprende porque tamén o piden a Xunta de Galicia, tamén o pedimos nós vía emendas no Parlamento de Galicia. Yo digo porque como ustedes non están alí, tamén yo digo. A pesar, neste caso, de que é unha competencia, neste caso, da Xunta de Galicia. E digo que é unha competencia da Xunta de Galicia porque, como ben sabe, neste caso, Terra Galega, o ente provincial, é dicir, a Diputación provincial, ten competencia en concellos de menos de 20.000 habitantes. En Narón, afortunadamente, a octava cidade de Galicia, con 40.000 habitantes. Por lo tanto, para este caso, a mí me gustaría utilizar esa frase que dixo o voceiro de Terra Galega, uns invitan e outros pagan. É dicir, o que está pedindo, neste caso, Terra Galega, é que se faga un centro integral de atención ás persoas maiores, que estamos de acordo en que se ten que facer e incluso imos apoiar esta moción, pero despois non digan que non era, moitas veces, como nos din, non é a nosa competencia cando lles pedimos cousas. Lóxicamente, esta non é a competencia do ente, neste caso provincial, de facelo da Diputación, pero ainda así imos votar a favor. Tamén queremos poñer en valor como acertadamente neste caso se fixo na exposición o POS. Este ano Narón veu beneficiado con preto máis de 3,5 millóns de euros. 3,5 millóns de euros que axudan a que Narón poida facer actuacións que de outra maneira terían que ser os orzamentos
É dicir, sair dos petos dos veciños. E afortunadamente o ente provincial colabora con Narón de tal forma que é o concello que máis recibe de toda a comarca de Ferrolterra. Podríamos falar de esos parámetros obxectivos, que en parte tamén é grazas a Terra Galega, porque un dos parámetros que se toma precisamente para esa asignación de POS é a carga fiscal. A carga fiscal. E afortunadamente, pois en Narón temos unha carga fiscal moi elevada. Polo tanto, temos esa contraprestación por parte da Deputación da Coruña. Vostede, señora Freiro, tuvo a gran sorte nos seus 10 anos de mandato de ter unha Diputación provincial, neste caso gobernada polo Partido Socialista. Se estuvera gobernada, mellor por outra forza política, estaríamos falando de que moitos millóns de euros non virían para Narón. Me gustaría saber como gobernaría, como sería capaz de gobernar vostede sen todos os cartos que veñen da Diputación. Pero, ollo, non só os cartos que veñen ao POS. Estamos falando tamén de o apoio que se está facendo ás entidades culturais e deportivas. Eso temos que tamén poñer en valor. Temos que poñer en valor que o Rally de Narón se está facendo con un orzamento de 50.000 euros do Concello de Narón. O sea, perdón, da Diputación Provincial da Coruña. Eso hai que poñerlo tamén en valor. Hai que poñer en valor. Hai que poñer tamén en valor, pois precisamente, que creo que son dentro de vendeira semana ou dentro das semanas, Narón, que é a capital, neste caso, do baile, vai ser recompensada coa primeira Copa de Diputación, neste caso na Coruña, pero a primeira vez que vai haber entrega de premios e que vai ser entrada gratuita. Cando Narón é unha potencia. Temos que poñer tamén eso en valor. Está moi ben que lle fagamos estas cousas e pidamos isto á Diputación da Coruña, pero tamén temos que ter un pouco de sentidiño. E temos que pedir as cousas que lle competen á Diputación. Eu vou apoiar esta moción, pero despois non diga, cando traemos aquí mocións, es que eso é competencia de la Xunta. Non, vostede tamén o está facendo. Entonces, eso de uns invitan e outros pagan, que non sea lido embudo. Moitísimas gracias. Pedro. Buenas tardes a todos e a todas. Gracias, señora alcaldesa. Resulta sorprendente que hoy estemos debatiendo una moción de Tega y del BNG que parece más de nuevo una carta a los Reyes Magos que una solicitud dirigida a la Diputación. Pero hay algo todavía más sorprendente. Una alcaldesa que gobierna un concello de casi 40.000 habitantes con muchos años de experiencia política debería saber que esta no es la forma adecuada de dirigirse a otra institución. Si esta es la vía que usa para intentar comprometer las inversiones para Narón, demuestra una preocupante falta de capacidad para gestionar relaciones institucionales, algo de lo que ya estamos bastante acostumbrados. Permítame recordarle algo que usted misma repite en muchos plenos sobre las mociones. Y cito textualmente, esto que se presenta es responsabilidad de la alcaldía ejecutarlo o no, y por lo tanto no tengo obligación de hacerlo. Eso mismo nos dice usted a la oposición, que cree que le va a contestar la Diputación cuando reciba este ruego disfrazado de moción. Usted apela constantemente a la falta de obligación cuando se trata de responder nuestras solicitudes, pero ahora nos pide que le acompañemos en una petición que ni es formal, ni es seria, ni respeta los procedimientos que este Pleno ya había aprobado, lo que demuestra su poco interés por lo que aquí se aprueba en favor de los vecinos y las vecinas de Narón. Por coherencia, por respeto institucional y por rigor, no podemos aceptar esta forma de gobernar a base de improvisaciones e invitaciones, a ver si cae algo. Gobernar es planificar, es coordinar y cumplir los acuerdos, no enviarlos a la papelera cuando dejan de interesar. Por cierto, trabajan 30 días al mes, o 15 en algunos casos, y solo les da para presentar mociones de copia y pega de años anteriores. Un poco triste, señora alcaldesa. Pide, pero en los últimos 6 años, más de 3 millones de euros del POS, señora alcaldesa, se los gastó en gasto corriente, no en obras y servicios. Gracias. ¿Alguna otra intervención? Blaya. Sí, bueno, primeiro decir que non é a Deputación quen paga, son os veciños e veciñas a través dos seus impostos. Por eso a Deputación ten uns orzamentos e cumple, e sí que me gusta porque a verdade que sempre que fala o Partido Socialista aquí e noutros sitios sempre defende xusto as áreas de traballo do Bloque Nacionalista Galego, como é o POS, perdoade que o repita ou que o teña que decir, pero que é así. Donde se fan investimentos a día de hoxe en Narón, sí que é verdade que a través do POS, porque é así, pero é que é unha área que xestiona de maneira moi eficiente e sin favoritismos o Bloque Nacionalista Galego polo seu propio deber de servizo público, pero repito, é que as deputacións, porque eso ás veces escoite, incluso con asociacións e entidades, como se reparteiran diñeiro a mansalva, como se isto fose un que ten unha carteira moi grande nun peto e se pon a repartir ese diñeiro dos veciños e veciñas, das asociacións, das entidades, dos concellos e prestan
ese servicio. E prestanse ese servicio e por que ten máis diñeiro Narón que outros concellos? Porque a partir de concellos por debaixo dos 40.000 habitantes as deputacións fan traballos preferentes. E, por certo, que o Concello Meirande nesta ocasión é Narón, por eso lle toca máis. E se vamos ao Barbanza, donde máis investimentos ten o POS, pois é no Concello de Ribeira, porque nesa comarca é o Concello Meirande e poderíamos facer así alusión a toda a provincia da Coruña nesta ocasión. Entonces, sí, agora mesmo a Deputación da Coruña, sobre todo tamén en cultura, repito, ou en outro tipo de actividades, tamén en intervención social, por iso ven ese primeiro punto. É moi necesaria, pero está facendo duplicidade de servizos e de administración e de corpos que se podría facer perfectamente desde os concellos, porque ese diñeiro pertencen, repito, á veciñanza de toda a provincia da Coruña e os concellos que ali están e, sin embargo, os leva a Deputación. Está claro que o modelo do BNG non é. Mentras exista, igual que estamos noutros sitios e onde poidamos ter voz, ali estamos. E o BNG está ali, ten a súa diputada provincial, neste caso Cris García, que, por certo, é desta comarca e que leva o que tanto falamos do POS e dos investimentos, e estas propostas, repito, xa se deu conta tamén ao Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego. Por qué? Porque creemos que son necesarios, porque Narón non ten que ser menos que ninguén e porque xa estamos infrafinanciados tamén polo Goberno español, por certo, e por esa decisión de non ter en conta o dispersamento e situacións tan necesarias para Galiza e que o Estado español decide non ter en conta, e iso implica que un veciño de Málaga ten máis diñeiro por habitante que lle dá o Estado a un concello que se sumamos todo o que se aporta ás 7 cidades do noso país e casi podíamos incluir como octava a Narón. Eso que se está a dar no Estado español e no Goberno español, tal e como financia. Unha queixa que, por certo, a Federación Galega de Municipios de Galiza, non a de Estado, pon unha queixa ano tras ano e que nos seguiremos defendendo. As deputacións, repito, o diñeiro que teñen é do conxunto da cidadanía, neste caso da provincia da Coruña, xestionala, porque mentras existan deputacións é necesario, hai que facelo, pero tampouco poñéndonos medallas, porque non é necesario. ¿Alguna outra intervención? Pedro. Señora alcaldesa, sinceramente lo que usted trae aquí no es una moción, es una demostración clara de que su gobierno vive en un mundo paralelo, un mundo en el que no existen acuerdos previos, ni planificación, ni responsabilidades. Solo la idea de que con enviar una petición improvisada de copia y pega ya hicieron su trabajo. Lo más grave es que hablamos de un ayuntamiento de casi 40.000 habitantes. Resulta literalmente increíble que después de tantos años en política usted no sepa cómo se gestionan las relaciones institucionales, ni cómo se puede obligar, entrecomillado evidentemente, a otra administración a mover ficha. Así no se consigue una mejor inversión de la Diputación. Para usted pedir es fácil, lo hacen todos los años con las mismas mociones. Trabajar, elaborar una memoria seria, defender un proyecto con datos y priorización, eso ya no entra en su guión. Y después pretende que la opción le siga el juego como si esto fuera una ocurrencia simpática y no una muestra evidente de descoordinación y falta absoluta de rigor. Narón merece algo más que esto. Merece un gobierno que sepa lo que pide, por qué lo pide y, sobre todo, cómo se pide. Un gobierno que no convierta cada moción en un ejercicio de improvisación, ni cada relación institucional en una anécdota o una foto para Instagram, YouTube, etcétera, como hacen normalmente. El siguiente paso, ¿cuál será, señora alcaldesa? ¿Nombrar a los concejales de la foto nuevos concejales Instagramer o concejales youtubers? Señora alcaldesa, así no se gestiona un municipio. Se pierde tiempo y se pierden oportunidades. Y eso, lamentablemente, es lo que llevan haciendo ustedes demasiado tiempo. Mucha foto y poco trabajo. Ahora no me gustaría acabar mi exposición, señora alcaldesa, sin hacer referencia a la sinvergüencería que intentó usted en la Junta de Portavoces queriendo censurar o coartar la libertad de expresión del Partido Popular de Narón. ¿Cómo puede ser que quiera intentar censurarnos quien se hace una foto con un condenado por narcotráfico que aún encima sube la foto a las redes sociales del concello y aún no ha pedido disculpas? También se permite el lujo de enviar a sus familiares e increpar
faltar al respeto e insultarnos en nuestra oficina tras el pleno extraordinario. Además, cierra el pleno extraordinario de forma pletórica y brillante, como hizo usted, por lo que tampoco pidió disculpas. Menos lecciones, menos peticiones y que quede claro que seguiremos diciendo las cosas como nosotros entendamos. Lo que aquí se dice no es la opinión personal de cada concejal, sino la posición del Partido Popular de Narón ante cada situación. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Solo, a verdade é que, escoitando o último que di vostede, sinceramente é gracioso, porque vostede mismo fala de que vimos sempre colo mismo, la mesma moción e que non traballamos. Claro, a ver, se todas esas cousas estiveran feitas non veríamos aquí outra vez a pedilas. E tamén fala de que, claro, pedimos sempre o mesmo, lógicamente, unha carta aos Reyes Magos. A ver, que me quede claro. Estas son as cousas que vostedes queren para Narón ou non? Iso é o que estamos a falar, E na Xunta de Portavoces, en un ambiente que de feito creo que foi moi cordial, que falábamos de si isto era ou non necesario para o noso Concello. Sabe como facemos? O pedimos a través de reunións, a través de escritos e tamén a través de mocións, porque vostede fala de que non é unha forma formal ni seria. E logo que é unha moción? Donde está a falta de seriedade en presentar unha moción? Lle gustará máis ou lle gustará menos? Pero sabes que tratei de facer na Xunta de Portavoces? E que vostede non estaba, pero entendo que o seu portavoz, así como lle contou unha cousa, lle contaría outra, porque evidentemente eu lle trasladei que quería para que isto se saíra adiante por unanimidade. Tanto a portavoz do PP, que sabe que dixo, nada, me guardo el tal, porque xa vos darei caña no pleno. Palabras así. Quero dicir, creo que había máis xente ali e que pode ratificar eso. E fixen o mesmo ofrecemento, en este caso, o Partido Socialista. Por qué? Porque entendíamos que, se hai algún erro en que consideramos que isto non sexa necesario para o noso Concello, por exceso ou por defecto, preferíamos que non lo dixeran. E xo digo a ti, Jorge, ti non estabas. É dicir, se en este caso hai algunha cousa destas que considerades que non teña que ir, dixen que quitamos ou que poñemos, porque que pretendemos que sexa o mellor para o noso Concello. E a verdade é que a intervención neste caso que fai Pedro pode valer, creo que o copia e pega da súa intervención que fixo na moción que presentamos coa Xunta de Galicia, é dicir, ven facendo poucamente sistemáticamente, probablemente colleu a mesma e hoxe volve a replicar. De verdade, son necesidades para o noso Concello e é lóxico que nós as pidamos, é dicir, e que se o temos que facer 40 veces, o faremos. Sí que nos gustaría, verdade, que como se quitou en este caso, como ben decía Jorge, en aquel momento que gobernaba Diego Calvo a Estrada do 13, pois que se quiten algunhas destas, benvidas sexan, porque creádeme que isto son necesidades para o noso Concello, e se non decídeme, cal quitamos para que así aprovedes, porque igual estamos excedendo. Carta aos Reyes Magos, non, pedimos necesidades, non pedimos que as fagan todas nun día. Evidente, pero que sí, que hai proxectos que levan moitísimo tempo atascados. E como ben decía en este caso tamén, é de agradecer que exista o POS, porque se non, seguiríamos en esas políticas caciquís de que eres de la cuerda ou non llevas nada. Entón, eso é a realidade, porque xa vivimos, é así, en outras ocasións. Pasamos a votar, algún voto en contra, algunha abstención, votos a favor. Pasamos ao seguinte, número 17, moción do Grupo Municipal do PSG-PSOE sobre a marxe da ría no treito Muiño das Aceas. Neste punto tamén hai unha enmenda que presenta o Partido del BNG, que supoño que aceptarán. No, perdón, del Partido Popular. Queda el texto. Visto el texto que se propone, instar ao Goberno local a iniciar de maneira inmediata un estudio técnico exhaustivo sobre o estado actual das pedras que configuran a marxe da ría no treito do Muiño das Aceñas, zona do Ponto, desembocadura ao río Pereiro, prestando especial atención a seu grado de permeabilidade e capacidade de contención frente ás mareas vivas. 2. Habilitar a partida orzamentaria necesaria ou buscar o financiamento axeitado noutras administracións ou organismos competentes nesta materia para a execución urxente das obras resultantes do trandito estudo técnico. 3. Das traslados presente acordo da moción á alcaldía aos servizos técnicos municipales competentes para o seu coñecemento e execución, así como aqueles organismos que ostenten competencias no treito e requeran a súa intervención. Coa nova emenda quedarían tamén, realizar os trámites ante o organismo competente para que se drague o espacio do río Frixeiro na súa desembocadura antes do muro de contención do Muiño das Aceñas e para a mellora da imaxe do contorna, pois polo mesmo transcurre unha variante do camiño inglés
así como aliviar as inundacións que se producen nos contornos. Visto o dictamen favorable, con 3 votos a favor, Partido Popular, BNG, PSG, PSOE, 2 abstencións de TEGA na Xunta de Portavoces, se propón ao Concello aprobar este dictamen. Algunha intervención? Silvia. Boa tarde. Gracias, alcaldesa. O que traemos hoxe aquí é un problema que leva demasiado tempo ignorándose no Muiño das Aceñas. Debemos dicilo claro. Ou se actúa agora ou dentro de pouco estaremos falando de danos irreparables na ría, no paseo e nas propiedades da zona. Porque a situación a que a marxe da ría está cedendo, as pedras do muro non cumpren a súa función estrutural. A auga salgada filtra constantemente, atravesando as fendas como se o muro fose cartón. O paseo inúndase con frecuencia e isto xa está afectando a vivendas e terreos próximos. A cada episodio da marea viva o risco aumenta. Isto lévase sabendo tempo suficiente como para que a situación estivese xa estudada, analizada e encamiñada. Pero seguimos igual e, mentras tanto, o deterioro avanza. Hoxe pedimos algo que calquera goberno serio debería ter solicitado hai anos. Un estudio técnico exhaustivo, medidas técnicas aceitadas para impermeabilizar e estabilizar o marxe, financiamento inmediato por parte das administracións competentes, traslado formal da moción ás entidades que deban intervir. Quen vote en contra desta moción está aceptando que siga entrando auga salgada polo paseo, está asumindo como normal que un muro de contención non contén nada, está dando por bo que unha zona de enorme valor paisaxístico e patrimonial se siga degradando. Está dicíndolle aos veciños do Ponto que o seu problema non importa. Narón non pode seguir perdendo tempo, ni máis patrimonio, ni máis seguridade. Moitas grazas. Algunha outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, sobre este asunto relativo ao marxen da ría do tramo do Muiño das Aceñas, dende o noso grupo presentamos unha emenda de adición porque entendemos que é unha oportunidade para incluir algo esencial, o dragado da desembocadura do río Freixeiro, nesa zona que antigamente facía de embalse para o Muiño, cando subían as mareas, e que hoxe presenta unha acumulación de arrastres importante. Teño que agradecer que aceptaran a emenda ao Partido Socialista. Se realmente queremos mellorar este ámbito da ría non podemos seguir ignorando esta actuación que é necesaria tanto para a recuperación ambiental como para evitar episodios de anegamento que todos coñecemos. E xa falamos desta zona, aproveito para recordarlle ao Goberno de Narón algo que levamos tempo solicitando, ou mellor dito reclamando, cando pensa rematar a senda desde o Parque Freixeiro a Xuvia, é dicir, o trozo onde actualmente se inunda desde o camiño do Muiño hasta o camiño do Peregrino, pois hai unha zona que quedou sin rematar. E nos gustaría saber cando pretenden vostedes rematar ese trozo de treito do que é a senda que está sin rematar. Nada máis e moitas gracias. Algunha intervención? Vou ser breve, porque eu creo que sabedes que eu de ría, correntes e estas cousas podería estar durante horas. Creo que é moi importante que, ademais desta moción, que se pense no que é a rexeneración da ría, que temos exemplos cerquiña, como pode ser Avilés, e que é unha situación moi complicada que hai na nosa ría e de malas estructuras. É importante que se quitara ese punto no que se falaba de sellar, porque a auga ten que pasar e vir e tal, e nada, se retirou, e o noso voto vai ser favorable, así que nada, moitas grazas. Algo, Román? Ben, pola nosa parte non vai a levar un voto en contra nin unha abstención, todo o contrario, só aclarar, creo que quedou suficientemente tamén aclarado de portavoces que a parte de habilitar a partida orçamentaria necesaria non, lógicamente non a competencia nosa, eso non o vamos a facer. Dende logo sí que buscar o financiamento axeitado das administracións ou os competentes nesta materia, dende logo que sí, o resto dos puntos tamén, pero aclarar que ese punto evidentemente non. Gracias. Algunha outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é o número 18, actividades de control do pleno, mocións urxentes. En este caso hai un punto en o que deberíamos ratificar esa urxencia, que se foi trasladado en este caso a todos os voceiros, que con respeto o ornamento unha chega ao camiño inglés. Para ratificar a urxencia, non sei se alguén quere facer algunha intervención.
Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? 6. Votos a favor? Correcto. Ahora sobre o propio punto, non? Punto sería, primeiro, ratificar polo Pleno do Concello de Narón unha chega extraordinaria correspondente ao Concello pola cuantía de 7.016,26 euros, conforme a acordo da Asamblea Xeral Extraordinaria da Asociación de Concellos do Camiño Inglés do día 10 de outubro do 22 para o proxecto de mellora e posta en valor do Camiño Inglés de conformidade coa aprobado que está con esta Asamblea de acordo co artigo 26 dos seus estatutos. Segundo, continuar cos trámites correspondientes para proceder al abono e terceiro, dar conta aos servicios económicos. Algunha intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? 6. Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é actividades de control do Pleno, de acción de contas, resolucións e órganos de goberno. Dase conta, como sempre, a disposición xunto con a convocatoria deste orden do día e na quinta planta de secretaría. E pasamos ao número 20, que é actividades do control do Pleno, rogos e preguntas, que non sei se queren emitir algún rogo ou formular algunha pregunta. Si agradecería se me indicaran antes se o rogo ou pregunta. Grazas. Por aquí, se vos parece, sí. Grazas. Jorge. Grazas. Son dúas preguntas e un rogo. Mire, a pregunta va en relación a un tramo alternativo que está con Fochancas en Camiño da Chousa, en Castro, a carón da Cementera, que dende a entidade veciñal se leva demandando pois precisamente o arranxo desa estrada, que a día de hoxe presenta bastantes desperfectos e que a día de hoxe, pois, reiterar, aínda non se arranxou. Despois, é unha pregunta e un rogo. Señora Ferreiro, ser alcaldesa, dentro das prerrogativas que ten, pois unha delas é pechar as intervencións. Hoxe pechou unha intervención, en concreto na referente ao plan que lle plantexábamos, e de verdade, teño que recoñecerlle. Vostede leva 25 anos en política, eu non, eu levo 2 anos, pero de verdade, creo que hoxe non estuvo ben non estuvo moi afortunada. Non estuvo afortunada. Hoxe creo que lle faltou experiencia política. Ou a que ten non é axeitada. Mire, no anterior pleno, e no de hoxe, se aprobou por unanimidade mocións. Eu xa lle veño interpelando varias veces en que aprobar por unanimidade unha moción non significa unha declaración institucional. Yo digo porque despois na prensa, sorpresivamente, aparecen pois, declaracións institucionais en contra do narcotráfico, ou declaracións institucionais polo que se piden desculpas reivindicando o que Narón loita contra o narcotráfico. Mire, eu hoxe xa había pasado páxina. Sí, xa sei que lle se rí. A verdade é que lle debe resultar moi gracioso. Sí, debe ser que lle resulta moi gracioso. Espero que só lle resulte eu e non o meu grupo político. Mire, lle quero compartir, xa para que se ría, porque son tan gracioso, quero lle compartir unha experiencia persoal. Mire, unha vez, cando eu estaba aprendendo na miña profesión, chegou no seu despacho un traballador que o empresario lle dera a firmar un finiquito. Eu digo, se non se sabe o que é, pois é cando cesa unha relación laboral e lle dan os cartos que lle corresponde, cun sobrepechado, cheo de papeles. Para sorpresa do traballador, cando pechou, o sea, cando firmou, e abriu o sobre contiña pois unhos recortes de prensa. Eu daquela estaba aprendendo co meu maestro, que dende aquí lle mando unha mensaxe afectuoso e garimoso, e o meu compañeiro me dixo, a pesar de que o xuicio estaría perdido, vamos ir a xuicio e vamos facer que este empresario polo menos pasa vergoña de ter que ir alí a dar explicacións, aínda que minta. Efectivamente, se foi a xuicio, se interrogou, e lóxicamente o negou, e perdemos o xuicio. Pero me quedei cunha frase que dixo o meu compañeiro, e me quedei con ela, e algo que teño grabado, e yo digo sinceramente, señor Ferreiro, que esa frase moitas veces a penso, e digo, alá quedará na conciencia de cada quen.
Eu non lles vou volver a exixir que pidan desculpas. A moción está aí. Se queren pedir, que as pidan. Eu avanzo páxina neste sentido. Por qué? Porque o que me interesa, señora Ferreiro, é que este plan se execute. Cando eu lle plantexo lealdade, señora Ferreiro, non é hacia vostede ou hacia a terra galega. É lealdade hacia a veciñanza. E cando vostede me fala, e aquí volvo, recollo o fío do que estuvemos falando na moción e que no que vostede pechou a intervención, cando vostede fala desa xunta local de seguridade, do que dixo o seu delegado do goberno e o que dixo vostede, eu non nego o que dixo vostede, señora Ferreiro. É máis, eu corroboro. Lle digo que é certo eso que dixo. Pero se quere, e néguemo vostede, ali, os mandos judiciais, o que dixeron era as dificultades que tiña, precisamente, en facer esa labor de vixiancia por os muros e outros, neste caso, elementos que impiden esa vixiancia. E, ademais, e néguemo se quere, tamén se dixo que había cuestións nas que as forzas policiais non podían chegar porque xa eran competencia municipal. Por tanto, a miña pregunta, señora Ferreiro, e o meu robo vai unido, é o mesmo. Señora Ferreiro, hoxe a nota de prensa do Concello de Narón será que esta corporación fai unha declaración institucional a favor do plan, neste caso, que frente ao narcotráfico, e o rogo, señoría, o rogo, señora Ferreiro, é que, por favor, xa yo digo, por favor, unha vez máis, que sexa a última, xoguemos sin as cartas marcadas. E xoguemos con transparencia. E xoguemos, neste caso, señora Ferreiro, sin facer manipulación informativa nin censura dentro deste Concello. Moitísimas gracias. Algo? Bea. Hola, boa tarde. Son preguntas. O Concello de Narón mudou os nomes e números dos rueiros, pero no catastro estatal e no Google Maps siguen aparecendo os enderezos antigos. É dicir, non chegan nin ambulancias nin paquetes e non aparecen como opción para completar o enderezo, por exemplo, en moitas aplicacións, como serían as dos bancos. Un exemplo sería que o camiño de Faxín, o número 46 en Pedroso, se se busca, a ambulancia iría ao Concello da Baña. Entón, a pregunta sería cando se van a actualizar estes datos. A seguinte pregunta, no pasado pleno de xaneiro deste ano 2025, dende o Bloque Nacionalista Galego presentamos unha moción onde se pedía, entre outras cousas, a formación das persoas integrantes dos equipos de intervención e evacuación dos edificios municipais do Pazo da Cultura e do Auditorio Municipal e facer chegar ás persoas usuarias a información xeral en caso de emerxencia. 9 meses despois do paso de milleiros de persoas entre públicos, escolares e alumnado das diferentes escolas, os acordos desta moción aínda non foron levados a efecto. A pregunta sería, canto tempo máis hai que esperar para que as persoas que traballan nesas instalacións reciban esas formacións e se teñan actualizados os plans de autoprotección e de emerxencias realizados. E, por último, está relacionada coa mostra de teatro infantil e xuvenil, que foi creada para permitir o acceso de novos públicos ao mundo das artes escénicas, e pola que pasaron estes pasados 2 meses 6.400 escolares. A pregunta é por que o Padroado de Cultura eliminou por segundo ano consecutivo as accións didácticas orientadas a estes escolares e por que se realiza a recepción destes públicos por persoais que non ten nin formación nin experiencia en actividades didácticas nin pedagóxicas. Grazas. Algúna outra pregunta? Olaya. Si, dúas preguntas. Unha é moi similar á primeira do concelleiro do Partido Socialista e é sobre a parroquia de Castro. Creo que todos os grupos municipais temos a información que nos fixo chegar a Asociación de Veciños e a seguinte, hai un camiño que sí que se abriu, porque ademais despois de que se retirase esa partida nos orzamentos así se fixo, pero sigue habendo camiños
públicos pechados a día de hoxe e escombros o seu carón. Entón, queremos saber por que isto é así e non se soluciona. E teño outra pregunta, que é a respecto do coro solidario e a Escola de Música Moderna, porque hai unha licitación que quedou baleira o ano pasado e non se fixo unha actividade que era moi importante, cun grado de satisfacción moi alto polas familias, como era o do pequeno coro solidario e tamén o de a Escola de Música Moderna, porque bueno, en realidad son dúas preguntas, por que se fai dentro do servicio sociocomunitario e non, como por exemplo as do padroado, porque tamén se poderían incluir aí, e cando vai sacar de nova licitación, porque este ano xa sabemos que non se vai facer ou non se vai realizar porque quedarían poucos meses, pero cando vai sair esa licitación para que o ano que ven sí que se faga. Repito, a Escola de Música Moderna e o Pequeno Coro Solidario, que é unha licitación que se sacara no seu conxunto no seu momento e quedou baleira, entre outras cousas, aínda que nos dixeran que eran os custes axeitados, nos a todas as persoas que nos diximos nos decían que a cantidade que se ofrecía era moi pequena. Geno. Ben, eu teño unha pregunta e tres rogos. A pregunta é, bueno, xa se trouxe ao pleno en varias ocasións o tema das pingueiras existentes no pabillón das Lagoas, pero como o problema persiste, provocando que o chan seña esvaradizo, co perigo que isto conleva, quixera saber se xa se fixeron todas as reparacións programadas para solucionar o problema e que tipo de actuacións foron, en todo caso. Despois, o primeiro rogo vai relacionado coa pregunta, porque é que se arranxe isto canto antes, xa que por este pabillón pasa moita xente cada día, tanto os clubes deportivos como o alumnado dos institutos que cursan educación física nel. O segundo rogo é poñer solución a un problema similar no polideportivo da Gándara, atallando o problema das pingueiras antes de que seña máis grave ali. E por outra banda, o terceiro rogo é que se actualiza a web do Concello e o portal de transparencia, xa que hai regulamentos e ordenanzas que se modificaron e non aparecen nel. Como exemplo, podemos falar do regulamento do Consello Escolar Municipal, que se mudou no 2024, xa hai máis dun ano, e para poder consultalo hai que remitirse ao BOP, xa que na páxina municipal aparece o de 2005. Algúna outra pregunta, Ro? Nuria. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos y a todas. Tengo varias preguntas. Si le parece, le voy comentando según empiezo. Serían dos preguntas aquí. Desde hace varios meses, el vial situado junto a la cementera en la parroquia de Castro permanece cerrado debido a las obras. Como vía alternativa, se está utilizando el Camiño da Fontalla, que discurre paralelo a la autovía Ferrol-Villalba. Este camino, a raíz del incremento del tráfico, ha sufrido un notable desgaste del firme y la aparición de numerosos baches, lo que ha deteriorado considerablemente su estado. ¿Cuándo se va a abrir el vial cerrado por obras y cuándo se va a reparar el vial de Camiño da Fontalla? Siguiente es una pregunta y un ruego. En la avenida Miguel de Cervantes, a la altura del puente sobre el río Freixeiro, estos días se detectó lo que es agua acumulada en el vial, tal y como se ve en estas fotos. ¿Vale? Esta situación se debe principalmente a lo que es a la falta de limpieza de las cunetas. Sabemos por experiencia que se trata de una zona propensa a inundaciones desde hace años y estas no se solucionan de un día para otro, pero sí es posible minimizar su impacto. Una limpieza adecuada de las cunetas permitiría que el agua fluyera con mayor facilidad hacia el río Freixeiro, evitando así que se acumule en la vía. Pregunto, ¿cuándo se va a realizar o cuándo se van a limpiar dichas cunetas? Y un ruego, rogaríamos que se hiciese lo antes posible. Outra pregunta, el tramo que conecta o Camiño de Outeiro con el Molino das Aceas, conocido tamén como Camiño das Aceñas, presenta un deterioro considerable en el pavimento, hasta el punto de que resulta prácticamente impracticable. Las lluvias han agravado lo que es el estado del firme, lo que dificulta enormemente lo que es el tránsito peatonal. Cabe destacar que este camino forma parte del itinerario del Camino Inglés y del camino hacia San Andrés de Teixido. ¿Cuándo se va a reparar el firme de este? ¿Dónde? El tramo que conecta o Camiño de Outeiro con el Molino das Aceas, conocido tamén Camiño das Aceñas. Vale.
Otra pregunta. Los vecinos nos informan que desde la pandemia la máquina de limpieza de aceras no ha pasado por la calle San Lucas. ¿Cuándo está previsto reanudar la limpieza de las aceras en la calle San Lucas y solucionar esta situación? Más preguntas. En las calles San Lucas y San Avelino hay varios pasos de peatones, en concreto estos, bueno, que no, como están viendo, no se sabe que son pasos de peatones, evidentemente. Que con el paso del tiempo y el desgaste están borrados, lo que provoca que los vehículos en circulación no los respeten adecuadamente. Resulta preocupante que en la calle San Avelino se ubican los dos locales de la Asociación de Vecinos Virgen de Fátima y hay un elevado tránsito peatonal en la zona. Queremos saber cuál es el motivo por el que los pasos de peatones en estas calles no han sido repintados y para cuándo tienen previsto la renovación de la señalización horizontal de estos pasos. Más preguntas y un ruego. En la misma línea de preocupación por la señalización peatonal, en la comisión celebrada este mes solicité información sobre el estado de los pasos de cebra, que ya habíamos preguntado hace un año, en la calle Irmán Spital, donde en un tramo de menos de 500 metros existen 6 pasos de cebra, que pueden ver aquí, sin señalización horizontal visible y en algunos incluso vertical tampoco. No la tienen. Entonces, según la respuesta recibida, me dicen que el repintado de estos pasos de cebra está incluido en una partida específica destinada a la mejora de la señalización horizontal. Esta es la respuesta que me dieron en la comisión. Queremos saber en qué fecha concreta está previsto ejecutar el repintado de estos pasos de cebra, entonces. O tenemos que esperar hasta fechas cercanas a las elecciones para que se acometan estas actuaciones. Entonces, rogamos que se dé prioridad a este tipo de actuaciones considerando la importancia y prioridad de la seguridad de los peatones. Y otra pregunta y otro ruego. Persistimos con la problemática de la presencia de ratas. Se han presentado varias solicitudes por registro para realizar labores de ratización en la calle Lagoa da Fondomía, a la altura de los números 4 y 6, en la zona OFEAL. La situación se ha agravado por la falta de limpieza en algunas fincas, así como el hecho de que llevamos más de un año sufriendo lo que es la proliferación de ratas en distintos puntos del municipio, lo que hace que este problema sea habitual incluso en áreas muy frecuentadas por menores, donde se han llegado a detectar lo que es presencia de ratas muertas. Rogamos con urgencia la puesta en marcha de un plan de ratización en la zona mencionada y queremos saber cuál es el estado actual del contrato de ratización vigente. Y tengo otra pregunta respecto a las preguntas que le hice en el pleno anterior, que me dijo que nos contestaría, que nos contesta hoy o nos las va a pasar. Vale, muchas gracias, nada más. Germán. Bueno, teño 3 preguntas e despois ao final teño un rogo pregunta que vostede decidirá que é, non? Bueno, xa comentou un compañeiro aquí do tema da Escola de Música Moderna e o coro solidario que levan 2 anos sin funcionar. Pregunta, cal é exactamente o motivo? Segunda pregunta, que decisión pensa tomar o goberno de Narón con estes 2 proxectos culturais e sociais? E terceira, vai reactivar estes programas, establecer un calendario e dotación económica clara ou ten decidido que desaparezcan definitivamente? E despois o segundo, o rogo pregunta é sobre o pleno extraordinario, do remate do pleno extraordinario, non? Que creo que vostede hoxe perdeu unha gran oportunidade de pedir disculpas ou pedir perdón por esas palabras finales que sonaron, que saliron por o micro e que creo que a todos os concelleiros e concelleiras que están aquí, pois creo que mínimos que se merecen unha disculpa, non? E creo que o debería de facer. Creo que perdeu hoxe unha gran oportunidade de non facer cando se iniciou este pleno. Vostede verá, se pregunte o rogo, tome vostede como queira, pero debería de facelo. Nada máis e moitas gracias. Algún máis? Pois por empezar polo final desa intervención, da cual é evidente que non iba para ninguén, que simplemente era un desafogo de rematar en este caso un pleno e que era despois de acabado o pleno, decir, e xa a todos os voceiros que estades aquí, incluso algún máis, vos pedín disculpas por teléfono, vos chamei e aclarei cal era en este caso o que había pasado. E de todas maneiras non me doen prendas en si quere que lle pida disculpas, lle pido disculpas a vostede e a calquera persoa en este caso que se sentira ofendida. Por
porque é evidente que non me enorgullezco do que fixen e do que pasou, pero que tamén non é algo, en este caso, que fuera dirixido a ningún ni a ningunha das persoas que estades aquí presentes. Entón, dito isto, por iniciar, e antes de dar traslado ás anteriores, vou dar resposta, en este caso, ás que se foron plantexando hoxe. Hai outras que foron plantexadas en un dos plenos e que a maiores se ratificou en este caso por escrito, que lle dimos resposta hoxe por escrito, formará parte, en este caso, das actas esa propia resposta e lle chegaremos tamén ao resto dos grupos para que todos teñan, en este caso, a mesma información. Con respecto ao tema de música moderna, coro solidario, son coñecedores, e creo que dixemos en varias ocasións, que esas licitacións quedaron desertas e agora mesmo o que se está plantexando é facer unha actividade conxunta e dende o programa, e se está facendo un programa específico, en este caso dende o Servicio Sociocomunitario, que se materializará tamén pois, a través de Mocidade. Con respecto ao tema das ratas, xa sabe, creo que foi coñecedora, e yo digo, que en este caso se está agora mesmo redactando esos pregos para facer sacar adiante está en tramitación e evidentemente agora mesmo unha normativa nova que hai que facer, en este caso, mención e se está con eso. Con respecto ao que lle dixeron dos pasos de cebra é así, é dicir, a resposta é a correcta. Hai un crédito que se rematou e agora mesmo están pendientes de que entre en vigor ese crédito para poder, en este caso, e se fixo unha modificación de crédito onde iba unha dotación económica específica para pintados, cando se materialice e cando entre en vigor, pois se procederá a facelo. Si que é verdade que agora mesmo, coa situación de temporal, de chuva, non é o mellor momento para facelo. En este caso, pois os pasos de peatóns. Con respecto á Rúa San Lucas, pois non teño coñecemento de que non entrara ali, pero de todas maneiras consultareinos, se é así, pois non pode ser, teremos que, en este caso, que cambiálo. Con respecto ao camiño Outeiro a Ceas, non temos autorización para poder entrar aí a mañar eso, entón non podemos facer. Iso é algo que non depende, en este caso, que sexa competencia municipal e sin esa autorización non se pode facer. A avenida que decía de Miguel de Cervantes, pois pasamos, en este caso, pois aviso á Diputación, que é a titular desa estrada. Vial do Cementerio a Cerrada, e que hai, en este caso, bueno, todos saben, e lles explicamos que era o motivo, de feito, iba nos orzamentos e quitou, creo que non fai falta que incida en cal é o motivo. Pingueiras que decía Geno, sí, sabémolo. A día de hoxe ainda estamos, en este caso, cando se teña sabedes que a inversión, en este caso, vai suxesta a un préstamo que se acaba de adxudicar no momento que estemos esas partidas en vigor, é lóxico que trataremos de actuar o antes posible, porque é así, o que pasa que en este caso non temos esa dotación económica aínda en vigor. Con respecto ao tema que decía en este caso Bea, sí que se está tratando de adaptar tanto a nivel de catastro como Google Maps, que non é algo doado a veces en Google Maps que fagan e que teñan en conta eses cambios, pero sí. Con respecto ao tema de formación de autoprotección e emerxencias, están facendo formacións en distintos grupos, en este caso, e que entendemos, non sei, e aquí casi que permíteme que pregunte se vai a ser o seguinte o Pazo da Cultura ou o seguinte máis, pero en eso sei que estaban traballando para que sí sexa. Con respecto á mostra de teatro infantil, estamos enorgullecidos e enorgullecidas desa cantidad de escolares, evidentemente, pero o que se fai é, e creo que precisamente por xente, en este caso, que forman parte funcionarios municipais, que se fai esa entrada, en este caso, no Pazo da Cultura, e creemos que non está mal feita. Con respecto a... Jorge. Alá quedará na conciencia de cada un. De verdade, que sí. Que vostede pasou páxina, non sei se vostede é coñecedor da moción que hoxe presentaba e que asinaba a súa voceira. Lle leo que pon, ou xa paso. Lle di, resulta especialmente preocupante a pasividade do actual equipo de goberno de Terra Galega Tega máxima cando se fixeron públicas fotografías de concelleiros do debadito goberno xunto a figuras Pasou páxina e o traio xa este pleno. Entón, de verdade, quero dicir, está aquí presentado, que o tratamos. Entón, agradezco que dende hoxe pase páxina, de verdade, pero ata hoxe, quero dicir, leva ríos de tintas aí, páxinas e páxinas. Con respecto á pregunta das fochancas, en este caso que falaba
na zona de Castro, eso está no post 2025, está sin licitar precisamente porque están, en este caso, un paquete que depende de autorizacións sectoriais e a día de hoxe aínda non o temos. Doutras resposta, en este caso, a preguntas que se foron plantexadas no pleno de setembro. Facía unha, en este caso, Nuria, que falaba de Aldea Nova, se fixo efectivo o pago das garantías. En realidade, o que se pagaron foron os desperfectos valorados en torno a 13.000 euros, máis menos. Con respecto a Germán Castrillón, tema do Carabuchal. Aí, nos en este caso se sabe, creo que se trasladaron en varias ocasións, incluso na comisión, que evidentemente que a empresa non fixo o que tiña que facer, se lle reclamou e que a día de hoxe todavía non o fixo, co cual hai un expediente aberto, se non o fai, se lle incautará en este caso pois o aval, pero se está en eso. Sí que aínda ten, quero recordar o que me corrixa Pablo, uns días de audiencia para presentar, se non o fai, evidentemente que se lle incautará, que o lóxico e para nós sería moitísimo mellor que o traballo quedase ben rematado. Falaba en este caso a revolta en Sanxiao de unhas parcelas que en este caso que tiñan unhas árbores que según o que vostede numeraba en aquel momento que tendían en este caso con perigo. Creo que sabe e creo que xa foi a preguntar en este caso os servicios, en este caso de medio ambiente, que se limparon, que se aplomaron, pero que son árboles autóctonas e que non se podan acortar. Eso creo que xa constaba na súa resposta que lle deron. Unhas preguntas que facía en este caso Iglesias Blanco na rúa Celso Emilio Ferreiro, a reparación que quedou mal, cando se va reparar de novo? Pois en este caso foi unha obra de Fenosa, que sí que é verdade que quedou mal e nos consta que está reparado. Tamén preguntaba sobre o servicio de bicis da Gándara, se nos podía decir o motivo por que non hai bicicletas. Pois que en varias ocasións sufriron roubos, é dicir, unha zona, unha estación na que ocurre pois habitualmente. Con respecto aos preguntas do pleno de outubro, falaba en este caso Jorge da rúa Holanda e Ramón Cabarillas, que había ao carón do Pazo da Cultura, que había, os eucaliptos, que esas fincas estaban pendentes de desbrozar. Aquí me consta que se remitiu por correo electrónico o 6 de novembro e a día de hoxe está, en este caso, talados xa eses eucaliptos. Sí que tiveron que solicitar unha serie de licencias a nivel de urbanismo, pero a día de hoxe están solventados. Facía en este caso Olai unha pregunta sobre Manuela Pérez, hoxe é unha moción que xa se tratou, co cual en este caso xa se lle dá resposta. A outra pregunta que era a comunidade de veciños do número 36 da rúa Marín, falaba en este caso de unhos problemas cun que pon aquí? Por un seto. En este caso, hai un expediente aberto a nivel de medio ambiente para a limpeza desas fincas, en canto ao seto é algo que non invade, en este caso, a vía pública, e é unha cuestión entre particulares e que así se lles trasladou. O señor Portela falaba unha pregunta con respecto ao concelleiro de Deportes e unha reunión, se habíamos tido con Lete, se quedáramos ou non de enviar, en este caso, unha memoria con respecto ao tema de piragüismo, de facer en este caso, unha instalación nova. Como eu estivera nesas dúas reunións presentes, tanto unha con el mesmo, con Lete, e co concelleiro de Deportes, e en outra co concelleiro de Deportes, con Lete e o concelleiro de Deportes, e non me cuadraba o que me decía, chameino, e, lle escribimos en este caso unha carta, e lle preguntamos se habíamos quedado ou tiñamos que facelo. E el me dixo que poderíamos entregar a partir de xaneiro algunha solicitude do que quixéramos facer no noso concello. Entón, en xaneiro, o día 2 de xaneiro, faremos esa solicitude. Con respecto, falaba en este caso o Novo Mouriz de unha pregunta no local de xubilados, que había uns problemas en este caso de tensión. É algo que xa está solventado e en este caso dependía de Fenosa, que non nos daba ese aumento de potencia. Falaba
Bueno, isto xa respondí porque falaba outra vez en este caso de tema de ratas e xa lle dixen que estaba en licitación. E o 7, cal é o estado actual da solicitud registrada referente á petición dos acumuladores do Colexio Ponte de Xuvia, do mantemento do tellado e todas esas cousas. Sobre os acumuladores, que se refire, que son os cubres radiadores, non acumuladores, en este caso están encargados e nos consta que o carpinteiro está para instalalos. Con respecto á cuberta, fíxose un tratamento químico de vegetación no Nadal pasado, e só se pode facer, en este caso, se aconsella que se faga en inverno e que non este en uso o centro escolar, co cual procederá a facerse outra máis, en este caso, pois no Nadal. Se reparou un canalón que era o que pedían e aquí saiu, e creo que en este caso, e me consta que vostedes estiveron tamén no centro escolar, creo que son coñecedores que ali chove, que hai en este caso un aula, como tanto decía, creo que Jorge e Olaya, que non está inutilizada, que está a metade, que só se pode utilizar a metade, e con ese afán que creo que decía en este caso, pois, Tania, que con esa calma, con esa tranquilidade e non facer, en este caso, alarde nos medios de comunicación, lle trasladamos esos vídeos que nos pasaron tanto a AMPA como que eu puiden ver cando estuven visitando o centro escolar, lle trasladamos tanto ao conselleiro como a Martina, como en este caso a delegada territorial da zona e o inspector, porque creo que é de actuar inmediatamente. Falaban tamén, en este caso creo recordar que Nuria, que de un tema de un edificio no 910, en este caso a antigua electricidade de Romero. Con isto hai un expediente de disciplina urbanística aberto. Sí que é verdade que, bueno, se non sabes, é algo que está que o propietario faleceu e está en mans dos seus herdeiros, que non é, en moitas ocasións, están accesibles para contactar con eles e entregar esas notificacións. Pero sí que é verdade que está aberto ese expediente. E creo que nada máis, dase, bueno, sí, como decía, en este caso, todas esas preguntas que preguntaron no pleno e que logo volveron a incidir a través de escrito, teñen esa resposta de escrito e que conste en ata. E agora mesmo dase, en este caso, por rematado o pleno e vamos, sí, teño aquí ya, vamos a, hai varias solicitudes para intervir no pleno que lles vamos a dar, se lles poden acercar o micro, creo que hai, primeiro, que María del Mar Bustabaz Fonticova. Bueno, señora alcaldesa, señoras e señores concelleiros e concelleiras, boa tarde. As traballadoras do SAZ queremos deixar claro que o noso único interese é defender o servicio de axuda no fogar digno, tanto para nós como para as persoas usuarias. Non entendemos de ideoloxías, nin de cores políticas. Necesitamos que se nos escoite e que non se poña en dúbida a nosa credibilidade. No pleno anterior levantouse unha resolución dunha inspección do 28 de novembro do ano 2019. Entendemos que foi a mesma da que nos fixo entrega a señora alcaldesa na reunión mantida o pasado 16 de outubro. Unha inspección realizada a Eulen, cando esta empresa nin sequera estaba a traballar no noso concello. Lembran quen levaba o servicio ese ano? Xa llo digo eu, Clece. Aínda así empregouse esa resolución para darlle a razón á empresa. Agora imos entrar nunha nova licitación e sendo Narón a 8ª cidade de Galicia, pedimos que nos axuden e que entre todos e todas consigamos un servicio de axuda no fogar digno. No pleno de setembro, o señor Román afirmou que o feito de non aprobar os orzamentos de custo perxudicaba en gran medida as traballadoras. E eu pregunto, a vostedes parecelles que isto é así? As traballadoras deronlles un voto de confianza. Decidimos non meternos en política, porque nós non facemos política, nós traballamos, nós coidamos e nós sostemos un servicio esencial. E con toda sinceridade, voltamos a sentirnos defraudadas.
moi defraudadas. Pregunto, volvo a preguntar, verdade que vostedes cando van a traballar queren cobrar? Pois miren que casualidade que as traballadoras do SAD de Narón tamén. Pedíronnos propostas, fixémolas chegar con responsabilidade, pero as consideracións recibidas foron pouco máis que maquillaxe. Porque seguimos regalando tempo. O desprazamento non é só ir dun punto a outro. Hai semáforos, hai que aparcar, hai atascos. E, con todo, ese tempo non se conta porque o regalamos e o perdemos nós. Porque nin sequera se recoñece un dereito que estaba no prego anterior. O dereito da ampliación de xornada por antigüedade, recoñecido nun acordo firmado polo comité á empresa Ingesan o 29 de outubro do ano 2021. Levamos vendo que nos anteriores plenos se aprobaron diferentes mocións por unanimidade. E nós, como traballadoras, pedimos o cumprimento e seguimento das mesmas. Xe último, non? E xa que somos a octava cidade de Galicia, presumamos tamén de conseguir un servicio de axuda no fogar digno, que sirva de modelo para outros concellos e cidades, porque a realidade é ben distinta. Que o servicio de axuda no fogar funcione e teña futuro para os de hoxe e para os de mañá sigue dependendo de vostedes. Porque non todo vale. As traballadoras do servicio de axuda no fogar de Narón tamén merecemos respeto, recoñecemento e condicións laborais dignas. Saz en loita. Moitas gracias. Agora a seguinte persoa en perdir a palabra, que o fixo en este caso por triplicado, non sei se quere falar 3 veces ou pode xuntalo todo unha, é Francisco Javier Calvo Fernández, cando queira. Hola. Boas tardes. Eu no pleno anterior fixe unha petición a esta alcaldía en que os naroneses necesitamos un goberno decente e que necesitábamos tamén unha oposición valiente, non? No do goberno de Narón empeorou o tema, non mellorou, e no da oposición tamén empeorou. Depois xa falarei o porqué destas consideracións pola miña parte, non? Estou totalmente decepcionado tanto co goberno de Tega como cos concejales do PSOE e do Partido Popular. Revisado o borrador que veu este pleno no pleno pasado da participación ciudadana, esperei a ver si realmente Tega había leído o que había escrito un funcionario, non? Un funcionario do Estado, que é o secretario municipal. E me din conta que non. Que hoxe veo aquí algo que está sin traballar por parte de todo o mundo, non? Outro día houve unha reunión forzada por un movimento asociativo, algunha organización a cual eu pertenezco e a cual eu representaba xunta con outros compañeiros e outras entidades de Narón, e chegamos á conclusión que é un documento en bruto, un documento sin traballar, un documento sin contar coa veciñanza de Narón absolutamente para nada, non? Teño que decir que a señora concejala outro día no Consello Territorial do Val fixo un amago de falar do tema, pero dixenlle que chegaba tarde. Chegaba tarde porque levamos ano e medio con esa promesa, chegamos ao día de hoxe, aprobamos un reglamento que aproban os políticos para aplicarlle aos ciudadanos. Isto é un esperpento, señores. Isto é un verdadeiro esperpento. Isto é unha total sinvergüencería por parte de Tega, en este caso, cobardemente apoiado polo Partido Socialista e polo Partido Popular con abstención, como se os ciudadanos fóramos tontos e non souperamos que cando as favas son contadas, unha abstención é apoiar o devandito reglamento, non? As aportacións eran sencillas, non se van a aplicar, por desgracia, por non ter en consideración o que opinan os ciudadanos. Unha delas era a seguinte: publicar os plenos e os puntos do orde do día, así como as mocións con todo o seu contido todos os luns da semana na que se celebra o pleno, para que calquera entidade ou cidadán de Narón poida ter acceso
dunha forma libre a través do rexistro que terá a obrigación de darlle copias de todo o relativo a ese pleno que poida ser público. Seguinte aportación é, asimismo, calquera entidade ou cidadán pode solicitar en secretaría que se lle manden as convocatorias dos plenos e documentación das mocións de todos os meses, por correo electrónico ou calquera outro medio, físico ou telemático. Esa documentación todos os luz antes da celebración do pleno dese mes. Outra delas é dotar ao Concello de Narón dunha oficina de atención ao cidadán con personal suficiente e cualificado para realizar todos os trámites dentro do edificio do Concello e nas empresas nas cuales temos encomendado servicios públicos deste Ayuntamiento. Dotar dunha oficina de atención ao cidadán para cubrir a documentación e acompañar a calquera cidadán ou entidade, a calquera departamento ou empresa que teña delegado calquer servicio público municipal. Dado que se leva observando unha cantidade de cidadáns que saen cabreados todos os días destas dependencias municipales pola cantidad de documentación a cubrir e o descoñecemento por parte dos mesmos de como se realiza ou por ter limitadas as súas condicións cognitivas, físicas, psíquicas ou a incapacidade por realizar devanditos trámites personalmente. Isto é relativo a esas oficinas que dicen ustedes que ten este Concello que non existen, as cuales dirigen ustedes o registro que ten bastante chollo para poder atender estes menesteres, o cual, dado a RDP o que teñen que facer os funcionarios, sería totalmente inviable e non estarían dispoñidos a facelo, excepto causas moi puntuales, non? No artigo 33 hai outra aportación moi importante, que calquera veciño ou entidade pode intervir en calquer punto do orden do día, así como das mocións presentadas en calquer pleno que se celebre dentro do Concello de Narón durante todo o ano, sin límite de intervencións por pleno, así como durante todo ese ano. Considerarse vergonzoso ter que vetar, restringir, limitar as intervencións dos ciudadanos na vida política municipal de Narón, utilizando o reglamento de participación ciudadana que supuestamente ten que velar pola participación activa de toda a sociedade do Concello de Narón na política municipal. Outro achegamento ao apartado 33. Asimismo, despois de levantada a sesión, despois de rogos e preguntas, a intervención de calquera cidadán de Narón ou de calquera outro concello pode intervir libremente durante todos os plenos do ano sin limitación para poder integrar e desenvolver políticas activas dos ciudadanos nos concellos. Calquera cidadán, en particular, entidade ou asociación do Concello de Narón, pode presentar mocións e poidan facer súas calquer grupo político e o dereito ao cidadán ou entidade a poder defendela no pleno se así o ten a ben o partido político que faga a súa moción. Isto é referente a algo que se aprobou hoxe co apoio do Partido Socialista, ainda así esténdose, e do Partido Popular, obviando totalmente aos ciudadanos de Narón en convivencia con Tega. Non sei a cambio de que. A continuación paso a dar un repaso, vou dicir o porqué Tega empeorou o tratamento aos ciudadanos. Como ben reflejaron hoxe, reflejou Jorge hoxe, eu asistir a un pleno no Camín se me pide de colo, de que usted remate, que ustedes vayan a tomar por despois do mismo que había feito a señora Gonzala, quer dicir que unha metodoloxía de pleno. Dá que pensar, como é fora do pleno, eu teño así a miña expresividade, o alcalde de non me pode permitir o lujo, non sei a quen iba dirigida, para mí non o collín, pero me teño que sentir totalmente indignado, dado que tamén estaba aquí, igual que as rapaces están usando. E lle digo que necesitamos un goberno decente, un goberno que conte cos ciudadanos realmente, non solamente para pagar impuestos, sino tamén para que nos respete, que se nos teña en conta sempre. Hoxe veio a comprobar, como señoras do SAD, que teñen que corregir a usted personalmente outra vez, que utiliza mediáticamente as persoas, os colectivos, e dicir que tanto estas señoras como os de Manuel Pérez Sequeiro están sufrindo unha presión empresarial que pode ser constitutiva incluso de delito, non? Se pode chamar algún tipo de explotación laboral, algún tipo de maltrato psicológico aos traballadores. Que as traballadoras teñen mitad da plantilla por baixa psicológica, dice bastante pouco do que está facendo este goberno municipal cara a esas traballadoras, non?
me sorprende máis que a señora concelleira diga que esta semana tuvo conocimiento. Non sei se antes non sabía, se antes non tiña a fuente idónea, pero eu teño conocimiento bastante antes que ustedes se ten. Bastante antes desta semana. Igual que a concelleira de Participación Ciudadana non tiña conocimiento de que os ciudadanos non podían participar libremente nos partidos territoriales. ¿Verdad? Tampouco tiña conocimiento. Échate conta outro. Pero bueno, nada máis, moitas gracias. Espero que tanto usted como os seus concejales sigan para adelante. No. Hai outra petición. Bueno, se vos... Rafael García Vázquez, que pediu a palabra, se ya chegan ali o micro. Buenas tardes a todos e a todas. Resulta que eu vivo nun barrio que está marginado, pero parece ser que últimamente están empezando a limpiar hoxe. Pero aí, hoxe, precisamente hoxe, gracias que foron 2 tractores, resulta que hai unha finca ao lado da miña vivenda, das vivendas onde vivo, que eu vivo nas vivendas sociales, hai ratos que parecen gatos. Dixen yo a un señor da corporación e díxeme que era comunitario ou non sei, nin entendo, eu como non entendo disso. O que vou ter que facer é recurrir a outros sitios, a outros lados, dicir, que teño que facer? Isto e isto e isto. Sei o que teño que facer, porque teño xente que me informa. Chamar a Seprona, que non limpiades, e que non facer. A señora que non limpia o monte, hai moi fácil, mandarlle cortar o monte, cando se lle pasa a contribución, subirlle, pero non pasamos de todo. Os demais limpian, esa señora non limpia. Por qué? Vale, hasta aí un punto. Falaste dos gitanos. Os gitanos quedan 5 matrimonios. 3 na cárcel, 1 en San Julián e 2 na cartera do 13. A ver, que facemos? Non fai falta botalos que xa se van en solos. Solo niños de todo. Non poden meter os coches para o campamento porque teñen que deixar na calle. A calle é de todos, sí. Pero eu falo con eles e dime, Rafael, que queres? Que nos coman os cables dos coches? Teñen toda a razón do mundo. E digo, é porque non denunciades o ayuntamiento, que vos limpien. Precisamente hoxe vexo os tractores limpiando. Manda carajo. Ese sí que manda leche. Fai falta ter humor. E levamos así, levo desde o ano 72 vivindo aí, empezan agora. Os municipales, o coche da basura que pode entrar por do instituto, nunha ocasión, eu levantábame temprano, ás 6 da mañá, 5:30 para ir a camiñar. O camión da basura tuvo que chamar aos municipales que non poderon pasar. Porque o mataban ao camionero. O camionero non ten culpa ninguna, pero ninguna. Entonces, por que non se lle manda o recorrido que, como iba anteriormente, que pode dar a volta polas viviendas, vai hacia o río e dá a volta fenomenalmente, que non é o coche non é un trailer que temos aí, que ten 18 metros ou 20 metros de largo. É nada máis que iso. E ben me chega. Se queredes, ben me entendedes. E cuidar o pueblo, porque están téndolo moi mal, Moitas gracias.